Buenos días a todos y a todas, señoras y señores diputados, público que nos acompaña, medios de comunicación, funcionarios da Casa. Imos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno desta Corporación Provincial correspondente ao mes de marzo, empezando polo primeiro punto do día, que a aprobación da acta se procede da sesión anterior de 25 de febreiro de 2025. Alguna cuestión á acta? Votamos. Falta por votar. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos a debatir acumulados os puntos 2, 3, 4, que versan en gran medida sobre o mesmo tema, sobre o tema de remanentes, modificación de crédito para financiar o Plan de Diputación e o propio Plan de Diputación. Así que dictamen da Comisión sobre estes puntos. Sobre o punto número 2, a Comisión Informativa de Economía, Recadación, Facenda Especial de Contas, por unanimidade, acorda informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e propoñer ao Pleno a súa aprobación. En relación ao asunto número 3, a Comisión Informativa de Economía, Recadación, Facenda Especial de Contas, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Demetrio Salgueiro Rapa, don Luís Fernández Guitián e don Francisco Javier Balado Teijeiro, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e propoñer ao Pleno a súa aprobación. E, en relación co asunto número 4, a Comisión Informativa de Asuntos de Pleno por unanimidade acorda informar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Dado que acumulamos, ainda que versan sobre cosas moi parecidas, vamos a aumentar un minuto, digo aos servicios, aumentar un minuto o tempo, pasar das 6, durante, para que haya un poquinho máis de tempo, para que queira expoñer cada un dos grupos. Así que vamos a dar 6 minutos. Para expoñernos estas iniciativas, ten a palabra a dona Carmen López. Gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas, compañeiros e compañeiras deputadas, medios de comunicación e público asistente. Ben, hoxe debatemos 3 puntos íntimamente ligados. Por unha banda, a aprobación do Plan de Deputación de Cooperación cos concellos, aquí o temos diante de nós, e, por outra, pois a modificación orzamentaria necesario para facelo viable, mediante unha transferencia de crédito, por un lado, de 11,5 millóns aproximadamente, e un suplemento de crédito de 10,5 millóns, financiado este último con cargo ao remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Con estes dous acordos mobilizamos en total case 22 millóns de euros que permitirán poñer en marcha este Plan de Deputación 2025, que é, como todos sabemos, a principal ferramenta de cooperación co territorio da nosa provincia. Este plan confirma a vontade da Deputación de estar ao lado dos concellos unha vez máis, ofrecendo recursos para que cada un deles poida atender as súas necesidades básicas, reforzar servicios públicos e investir en mellorar a calidade de vida da súa veciñanza. Con este plan, garantimos, unha vez máis, que o 50% da achega se destine a investimentos e destes o mínimo, como todos sabemos, o 60% vai a obras de mellora de vías públicas. Apostamos tamén por programas sociais de dinamización como o SAF, o reforzo de empregos ou as actividades culturais, deportivas e turísticas. Pero para que isto sexa posible, pois é imprescindible axustar o orzamento vixente, adecuando os créditos ás necesidades reais do plan, e para iso facemos esta transferencia de crédito e este suplemento. A maiores, tamén traemos aquí no punto 3 da parte resolutiva esta proposta de modificación orzamentaria por valor de 19.229.655 euros. Será financiada con cargo ao remanente líquido de tesourería. É unha proposta ambiciosa,
pero ao tempo responsable. Permitirá reforzar áreas clave e responder ás necesidades da nosa provincia. Quero comezar destacando un dato fundamental, que son eses 6 millóns de euros deste suplemento que se van a destinar á amortización de débeda pendente da Deputación, co cal, dende que pase o período de exposición pública, farase unha amortización anticipada, a Deputación quedará con débeda cero, evitaremos pagar intereses, polo tanto, reducimos ese gasto financiero e liberamos recursos para o que realmente importa, que son os servizos públicos, os investimentos locais e a atención ás persoas. Pensamos que, unha vez máis, é un exemplo de boa xestión, de responsabilidade orzamentario e, por suposto, quero poñer en valor esa transferencia que se vai a facer a diferentes vías. Por exemplo, estradas, case 2.300.000, 140.000 ao Parque Móvil Provincial, 500.000 euros ao Pazo Provincial, ao Consorcio de Extinción de Incendios, 105.000, Patrimonio Provincial invertiránse 560.000 euros e tamén as transferencias de capital aos concellos. Todo significa máis investimento local, máis capacidade para actuar directamente e máis oportunidades para responder ás demandas veciñais. Por todo isto, pedímoslles por responsabilidade á hora de votar para unha Deputación que amosa unha xestión responsable, que inviste con criterio e que trata de facer política útil, así que pido o voto a favor de todas e todos os compañeiros. Moitísimas gracias. Moitas gracias, dona Carmela. Polo Grupo Popular ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. E vai ter ese voto a favor, señora Carmela, evidentemente que vai a ter a favor, nas propostas, nos puntos que se tratan de dar un trato igualitario e un trato xusto aos 67 concellos. Aí vai ter o noso punto voto a favor. Xa yo anuncio, por suposto, co punto 2, a necesidade de xerar crédito para ese plan único vai a ter o noso voto a favor. Por suposto que o punto 4, o plan de Deputación 2025, vai a ter o noso voto a favor, pero, ademais, total e absolutamente contundente. É certo que é mellorable ese plan, sabémolo que podía adaptarse mellor ás necesidades dos concellos. Sabemos, sobre todo, que debería ser máis ambicioso, porque aquí, inda que vostedes hoxe están propugnando como se fora unha heroicidade o que están facendo, non é máis que cumplir coa legalidade, e nin sequera son capaces de incrementalo, como se lle pediu dende o Partido Popular hai uns meses, chegando ata os 30 millóns de euros, que se podía incrementar perfectamente. Este plan, na realidade, é un plan que está a dieta. Que está a dieta porque ano a ano vai menguando o poder adquisitivo, a capacidade adquisitiva dos concellos neste plan, porque mentres a Diputación incrementa ingresos nun 13%, este plan sube un pírrico 1%. Mentres a inflación sube un 8%, este plan sube un pírrico 1%. Mentres hai 4 concellos que sí que suben de xeito prácticamente real, Monforte, Lugo, Viveiro e Vilalba, os outros concellos, o 95% dos concellos, quedan fora desas subidas. E máis, en 32 deles baixa e no resto, na práctica, conxélase, co cual perden poder adquisitivo. Por tanto, evidentemente, se me permiten, teño que recalcarlles e teño que decirlles que teñen a dieta o plan único, o plan Diputación, como queren chamar agora. Se non son susceptibles, que creo que non o son, vou a seguir con un símil alimenticio, e é que aquí vostedes teñen un xefe de cociña que é o que reparte a tarta. E o que reparte a tarta cada día, cando un tarta, evidentemente, refírome aos fondos provinciais. En esta Diputación, o que reparte sempre se queda cos mellores trozos. Sempre. Pero de vez en cuando deixa algún tamén para os demais. Eso sí, só para os seus, como vostedes os califican. Mentres o resto dos veciños da provincia, o resto dos concellos da provincia teñen que seguir a dieta. A dieta estricta. A dieta estricta porque os mellores trozos da tarta, os atracóns, son para outro. Os convenios de amigos engordan, mentres o plan de Deputación sigue a dieta, sigue un réxime estricto. Como lle decía, dende o Partido Popular pedimos que se incrementase 10 millóns de euros este plan de Deputación e o vicepresidente decíanos algo bastante obvio, unha perogrullada das que adoita decir, pero real, que os fines e os recursos monetarios ou a capacidade económica da Diputación é finita. E é verdad que é finita.
pero parece que cada día, cada pleno, cada venres, a capacidade para algúns é infinita na Diputación Provincial de Lugo. Porque xusto cando nos dixo eso, señor Castro, unhas semanas despois apareceron máis de 20 millóns de euros de fondos estatais porque cada vez pagamos máis impostos os españoles, como ben sabe. E eses acaban repercutindo nas administracións locais. Porque hoxe, no punto 3, ademais meten un suplemento de crédito tamén por valor de outros case 20 millóns de euros, 19.239.650 euros. Así que de onde sacar os cartos para incrementar o plan de Diputación ata os 30 millóns sí que había. Resulta que sí que había, como decíamos, dentro do Partido Popular. O que non é a intención por parte de PSOE e BNG de dar un trato xusto e igualitario aos 67 concellos da provincia. Prefiren seguir instalados no sectarismo, prefiren seguir antepoñendo as siglas do PSOE ou do BNG por diante dos intereses e das realidades e necesidades dos veciños. Vámonos a centrar, se mo permiten, reiterando o noso apoio, tanto o punto 2 como o punto 4, porque evidentemente traduciránse en algo bo para os veciños, vamos a centrarnos no punto 3. Punto 3, para que sirve? Son 19 millóns, como decía, 19.300.000 euros prácticamente, que se van a destinar en boa parte deles a caciquear. Digo con todas as letras. Rebautizou este término caciquear un exconcelleiro seu, un excompañeiro, non simultáneo no tempo, pero sí de corporación, do señor Fernández. Rebautizou no seu día como xestor de cercanías, ou xestión de cercanías. Creo que recordarán esa expresión. E iso é o que fan vostedes na Diputación Provincial, xestionar cercanías, cercanías ideolóxicas, cercanías ou intereses conxuntos. Como? A través da política dos convenios de amiguetes, dos convenios a dedo, creo que se conoce tamén como dedocracia aquí na Diputación de Lugo, o que lle dan a dedo a cada convenio, a cada amigo, a cada venres na Diputación. Miren, nestes 19 millóns de euros, 6 evidentemente decía que iban para amortizar débeda. 7.220.000 euros van a convenios a dedo. 4 millóns reservos ao Partido Socialista, 3,2 millóns ao Bloque Nacionalista Galego. Teña cuidado, señor Tomé, porque ve que lle están empezando a copiar a estrategia. Hai un dito entre os empresarios que se algo funciona, cópiao e mellórao. Teña cuidado que non lle vaya a mellorar o do lado, porque a estrategia está ya empezando a copiar e non se lle está dando mal o de copiar as malas artes, eso sí. Por tanto, reitero, a favor neste suplemento, evidentemente, de partidas como mellorar a capacidade económica do consorcio, do Pazo, das estradas, dos catamaranes, de Augas Mestas, da nave de Begonte, do Mirador, pero comprenderán que non podamos estar a favor, é dicir, que estemos en contra de que sigan reservándose 7,2 millóns de euros para destinar a dedo aos amigos do PSOE e aos amigos do BNG. Moitas gracias. Por o grupo do BNG ten a palabra don Efraín. Grazas, señor presidente. Moi bo día a todas as deputadas, deputados, membros da prensa e compañeiros funcionarios. Ben, non vou entrar no detalle dos datos que entrou a compañeira Carme López, pero sí que é verdad que hai que, eu creo que afondar na boa xestión que se está a facer desde este goberno, desta institución, e que seguramente debates posteriores neste pleno veremos as diferencias entre como é xestionar ou como uns xestionamos as administracións e outros as xestionan, porque é innegável que presentar un plan único neste mes xa completo e con esta dotación orzamentaria pois é un éxito. É verdade que todo é millorable e neso seguimos traballando cada vez para mellorar o plan de Diputación, e tamén é innegable que é un gran éxito liquidar toda a débeda desta Diputación, que ademais, por certo, pois é unha débeda que non xerou este grupo de goberno, senón que foi un acordo multipartidario naquel momento que tanto añora a bancada do Partido Popular. E, bueno, que toca liquidar a débeda, pero se se pode liquidar a débeda é por unha boa xestión e non por, como di aquí o compañeiro do Partido Popular ultraliberal, que está en contra dos impostos, pero está en contra dos impostos para os que máis teñen e non en contra dos impostos para as clases populares. É unha cousa bastante curiosa.
esos fondos son tamén por ter boa xestión, porque senón non se podían dedicar a inversión nin a liquidar débedas se non hubiéramos, por exemplo, xerado máis débeda. Por lo tanto, a boa xestión, tanto nos plazos como nos números, é innegável, máis alá dos bulos que poda soltar o Partido Popular. E despois tamén dicirlle, mire, cando fala de que se benefician uns poucos, levaban os concellos máis grandes desta provincia levaban moitos anos con o plan único conxelado realmente, porque topeaban e estaban conxelados. Nos últimos 2 anos destopeouse eso, aínda así, se fai a conta de euro per cápita entre as grandes poblacións e as poblacións máis pequenas, pois a diferencia é moi grande, leva calquer concello moi pequeno moitos máis euros per cápita que os concellos grandes, pero, home, eu non sei se vostede defende que máis da mitade da población da provincia teña que ter sine die conxelado o plan de Diputación. Home, eu creo que eso non é defendible por nadie. Eu estaría de acordo con vostedes se o que se planteara aquí sería que recibira o mismo euro per cápita o Concello de Triacastela co Concello de Sarria, pois non estaría de acordo, porque a Diputación ten que axudar máis as entidades máis pequenas e, de feito, faina, saca a calculadora e calcule pois o que leva un veciño de Monforte e o que leva un veciño de Triacastela do plan de Diputación. E aí é onde se ve o reparto igualitario, tendo en conta que hai que axudar máis os máis pequenos. E despois, cando fala de conxelar, home, se na Xunta subiran o fondo de cooperación cos concellos un 8% todos os anos ou con a inflación todos os anos, pois firmábamoslo agora e podería vostede recriminarnos a nós que non damos feito eso, pero non o fan. Vostedes son os que afogan os concellos desde a Xunta de Galicia. Por lo tanto, eu, para non copiarlle o discurso que a veces lévanos tanto neste ámbito como noutro, o que quero destacar hoxe é a boa xestión, porque os números é innegable que hai unha boa xestión e tanto nos números como no traballo de plazos para facilitar os concellos que podan executar o plan de Diputación. Por lo tanto, hoxe é un bo día e estamos moi orgullosos dos números que traemos hoxe á aprobación. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno, doña Carmela. Ben, moitas gracias, presidente. Insisto e reitero o que di o compañeiro Efrén. O que traemos aquí, efectivamente, é unha boa xestión. Non é certo que o plan de Diputación sexa inxusto, e todos sabemos que establece un sistema garantindo o reparto de criterios obxectivos, como son a poboación, o número de entidades singulares que ten, a superficie, o índice de envellecemento. Esta movilización de remanente é para dotar o plan único de nada máis e nada menos que 22 millóns de euros, 1 millón que se vai a executar nesta legislatura, 250.000 euros máis que estamos sumando a cada anualidade. Sabe vostede, señora Meijide, que plan non está a dieta? O da Xunta de Galicia, porque non existe. Non existe. Oxalá os concellos da nosa provincia tivéramos un dossier parecido a este da Xunta, porque nos permitiría tomar decisións a nós e non estar pendentes das subvencións que falamos unha vez e outra vez aquí en esta casa, que saen a unha determinada hora e tocan ou non. Facendo tamén alusión á súa intervención e falando en términos gastronómicos, o mise en place é un término francés que significa todo no seu lugar. E utilízase en gastronomía para definir a preparación previa que debe facerse antes de comezar unha sesión. Entón, fala vostede de convenios. Eu onte, como sabía, evidentemente, por onde me ia a vir, busquei en internet convenios Ribadeo. E aparecen, pode entrar vostede en Google, e aparecen un detrás do outro. Este mesmo é de onte, 24/3/25. Outro que temos un pouco 11 de maio do 24. Teño varias imaxes como esta.
Entón, claro, eu como alcaldesa digo, a Xunta leva esquecéndonos aos concellos que non somos da mesma cor durante moitísimo tempo. Algo sangrante tamén é esta foto desta fin de semana. Mire, señora Meijide, mire esta foto que yo agradezo. Viveiro. E fala de convenios. Fala de que de repente, en menos de 15 días, aparezca un importe da Xunta que sí que pode invertir nun novo aparcamento, nun paseo marítimo, que fai anos se está reclamando e resulta que non se podía invertir nin tan siquiera ceder. Entón, non sei que nos veñen a contar aquí. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, señora Meijide. Moitas gracias, presidente. Evidentemente, o plan de Diputación é a ferramenta máis xusta que hai nesta Diputación, valga a redundancia, para o trato cos concellos. E nós estamos a favor delo, como non vai a ser outra maneira. De feito, queremos que vaya máis. Mire, eu propóñolle que se 7,2 millóns de euros que van no punto 3 como modificación, os que van directamente destinados a convenios a dedo, que os paren, que os metan íntegramente no plan de Diputación e que nós votamos a favor dese punto 3. Se son tan xustos, tan xenerosos e non lles importa, máis ben, e queren dar un trato igualitario á provincia, eu fagolles ou retolles a admitir esta proposta. E así chegaríamos aos 30 millóns de euros que propoñemos dende o Partido Popular que chegase o plan de Diputación. 7.220.000 euros que vostedes reservan para repartilos a dedo, eu propóñolle que os destinen ao plan de Diputación. Hoxe aquí os van a aprobar neste salón de plenos. Non hai dúbida, vostedes cando teñen que escollen sempre para o Partido Socialista. Isto non teño ninguna dúbida. Decía o señor Castro, e eu estou de acordo con el, que veciños de lugares similares deberían ter cantidades ou investimentos similares por habitante ou colaboración similar por habitante da Diputación Provincial de Lugo. Estou de acordo. Estou de acordo co señor Castro. Non suele ser frecuente esta circunstancia, pero neste caso estou de acordo. Por exemplo, Antas de Ulla. Antas de Ulla dispuxo durante o 2024 de 900.000 euros de colaboración directa de axudas directas entre o plan de Diputación e os convenios a dedo, 900.000 euros para gastos e investimentos. O lado, Monterroxo, tuvo da Diputación 306.000 euros. Se queren un pouco máis para lo, Palas, 378.000. Gasto por habitante da Diputación ou colaboración da Diputación por habitante co Concello de Antas, pois 467 euros. Co Concello de Monterroso, 85,60. Este é o trato igualitario que propugnan, que formulan, que defenden dende o BNG e dende o Partido Socialista. Coherencia cero, señor Castro, coherencia cero, señora Carmela e señor Tomé. Fronte a isto, pois evidentemente, investimentos, e decía que lle gustaría ter un dossier da Xunta. Eu teño aquí. Mire, aquí está, o que invirte a Xunta, de colaboración directa con cada concello. E a maiores destos números que lle vou a decir agora, a maiores están as competencias directas, educación, sanidade, estradas, todas as competencias que ten a Xunta en cada un dos nosos concellos. Por exemplo, en Antas, que lle falaba antes, a Xunta puxo a disposición entre as diversas líneas e colaboracións do Concello de Antas 1.300.000 euros. E no seu, concretamente, dispuxo da Diputación Provincial 502.027,06 euros entre o Plan de Diputación e os convenios que asinou durante o ano 2024. Sabe canto dispuxo da Xunta de Galicia? 3.192.000 euros. Quere números? Eu teños aquí todos. Por tanto, a Diputación demostra o sectarismo, a Xunta demostra o trato igualitario e non mirar as siglas políticas, que é o que fan. Claro, vostedes cada venres en cada Xunta de Goberno poden darse un atracón a base de convenios, pero os demais teñen que depender única e exclusivamente do plan de Diputación ou das axudas reais. Moitas gracias, presidente. Disculpe que me pasei. Don Efrén, segundo turno. Gracias, señor presidente. Ben, señora Meijide, eu, como sabía que non me iba a facer caso e non ia sacar a calculadora, fixenlle as contas, e son de letras, pero é unha conta ben faciliña. Digo, porque reiterativamente os concelleiros do Partido Popular e os diputados queixanse de subir o tope ás poblaciones máis grandes, pero, claro, se falamos en cifras totales pode parecer unha cousa, pero se vamos a euro per cápita, vou dicir un dato para que o entenda hasta vostede. Mire, se facemos a conta do Plan de Diputación 2025, recibe un veciño, cada veciño de Triacastela, por coller unha población pequena, 329 euros redondeando, e un veciño e veciña de Sarria,
recibe 43 euros. Por lo tanto, a discriminación positiva para as poblacións máis pequenas, eu creo que non hai nadie, sin ser moi malintencionado, que a poda cuestionar, porque a diferencia, é bastante importante. Por lo tanto, o mellor o que quere que as grandes poblacións, como non son as que máis lle gustan, pois non leven nada, pero eso tampouco sería xusto. Convendrá conmigo que a diferencia pois vai máis alá do que a discriminación positiva. Por lo tanto, os números son os que son e aí están. E despois, que falen de reparto xusto, eu podo dicir o que recaudan na maioría dos concellos por o canon da auga e o que invirten, en cales invirten. Curiosamente, resulta que necesidades de traída e purificación de augas só teñen os concellos do Partido Popular. É unha cousa que Augas de Galicia ten detectada, que os concellos do Partido Popular necesitan inversións e para eso recaudan en todos os demás concellos e invirten nos seus. Entón, claro, cando veñen con estas contas, despois ponse colorado, e xa sei que se pon colorado, porque as cifras da Xunta e como repartir a dedo, son maestros, é que son maestros. E máis, incluso lle digo, todos os chiringuitos que montan para repartir con asociaciones culturais e deportivas casi sin ningún procedimiento, casi xuntándose pois algún dirixente político e dando un apretón de mans e xa reciben fondos casi sin justificación. Eso é unha realidade que podemos vivir calquera que este así un pouco cercano dese mundo. O sea que, mire, para falar de reparto a dedo vostedes son os profesionais. Por lo tanto, esa crítica por parte do Partido Popular, eu creo que os números de hoxe o que son é dotar un plan único que ademais naceu do goberno do BNG e do Partido Socialista, dotar un plan único para o reparto proporcional e con criterios igualitarios para todos os concellos da provincia. Moitas gracias. Xa turno de peche, doña Carmela. Gracias, señor presidente. Ben, señora Meijide, Xunta, 14 millóns de euros. Deputación, 130 millóns de euros. Ofréceme ese documento. Ofreceume ese documento. Agradezolle que cando finalice o pleno mo dé. Pero non para saber o reparto que ten Burela. Eu quero saber canto levou Ribadeo. Teño interés en saber canto levou Ribadeo. E teño interés tamén en facer unha comparativa. Nos últimos 10 anos, está mirando aí o meu compañeiro Demetrio, porque eu tamén estaría preocupado. Nos últimos 10 anos, agradecería unha comparativa dos últimos 10 anos de Ribadeo e Viveiro, o último ano de Ribadeo, e canto vai a levar Viveiro ahora, porque claro, o señor Daniel Vega era fillo único, ou parecía ser, e agora ten que repartir. Entón, eses datos interésanme de verdade, señora Meijide. Plan único, plan deputación, defender este tipo de reparto e non o que fai a Xunta de Galicia con nós. Moitísimas gracias. Moitas gracias, doña Carmela. Non é por nada, pero teño que corrixirlle un dato. Dixo 14 millóns de euros, non, son 14.000 millóns de euros a Xunta de Galicia, casi nada, e 130 a Diputación. Eu, o único que se me ocurre, señor Meijide, con talante de humor, é que me dixera, por se acaso non me enterei, igual non me enterei eu, e resulta que firmei algún convenio en Monforte e non me enterei. Mire cantos convenios de Xunta hai con Monforte, faga o favor, mire aí, porque igual non me enterei, mire a ver. Bueno, como eso, seguro que tardará en encontralo, vamos a seguir co pleno, e vamos a votar, en primeiro lugar, o punto número 2, que é a proposta de modificación do orzamento da Deputación de Lugo vía transferencia e suplemento de crédito para o Plan de Diputación 2025. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobado por unanimidade. Sometemos agora a votación do punto número 3, que é proposta de modificación do orzamento da Deputación 2025 vía suplemento de crédito. Votamos.
Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións. Queda aprobado tamén esta proposta. E, finalmente, sometemos a votación o punto número 4, que é proposta de aprobación se procede do Plan de Deputación 2025. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, que é a proposta de Goberno reclamando á Xunta de Galicia un plan integral de dotación e recuperación de servicios para o Hospital de Monforte. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa por maioría, coas abstencións dos señores deputados don Clemente Iglesias González, don José Pardo Lombao e don Héctor Manuel Corujo Cillero. Héctor Manuel Corujo. Sí, Héctor Manuel Corujo Cillero, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde informar favorablemente a proposta presentada e levála ao pleno para a súa aprobación se procede. Me dice o diputado que non é Cillero. Claro, es que está... Cal era outro nome? González. González, claro, es que... Non era des parentes, non? Bueno, pois, leída o dictamen da Comisión, pasamos á votación e para expoñernos a iniciativa ten a palabra dona Pilar García Porto. Moitas gracias. Dicía que, gracias, señor presidente, bo día a todos e a todas. Como vostedes saben, a atención sanitaria é motivo de debate neste pleno de xeito reiterado porque a falla de atención dos sucesivos gobernos do Partido Popular ao fronte da Xunta de Galicia pois así o motivan. En este caso, a deslealdade cara ao Hospital Comarcal de Monforte, polo tanto, cara aos seus veciños e veciñas, é sen dúbida un exemplo paradigmático desa atención que teñen cara ao eido rural e de cara á sanidade pública. Sen dúbida, un desprezo, como dicía, hacia os veciños e veciñas desta comarca da Ribeira Sacra, en canto que precisan de atención sanitaria e médica nun área de población de alrededor de 42.000 persoas. Un desprezo tamén para todos os profesionais que teñen que traballar en precario, que o teñen que facer con material averiado, sen cobertura de baixas ou vacacións e defendendo o indefendible cun modelo dos Sergas dun hospital sen servizos activos. Dende xuño do pasado ano, do 2024, as galegas que teñen que ir ao Hospital de Monforte a facer unha mamografía pasan por un episodio absolutamente surrealista e inexplicable. Teñen que facer a proba nun aparato que está estropeado, está así recoñecido. Se as 4 imaxes non ofrecen a claridade precisa entre todas elas para facer un diagnóstico, derívanse entón ao ULA. Ese modelo de atención que reduce o material clínico á categoría e fiabilidade dunha escopeita de feira non merece outro comentario que o de asombro, non podemos máis que asombrarnos. E isto xera unha situación alrededor dese aparato de mamografía cunha diagnose clínica incerta na que se somete os responsables que teñen que facer esta proba a decidir con un criterio sin ter a fiabilidade necesaria a través desas probas que realicen. Os Sergas que fai, os responsables dos Sergas que fan, pois nada, nin pechan o aparato, nin o arranxan, nin o sustitúen. Continúan facendo o seu uso como si nada e obligando así os profesionais a ter unha carga de responsabilidade con esa máquina e coa emisión dos resultados. E se as imaxes parecen lexibles, vale, se parecen unha fotocopia, pois que decida o que mellor lle parece a él. Esta situación é ridícula, é pouco lóxica e é totalmente contraria ao sentido común, porque o certo é que só se pode explicar nunha sanidade deteriorada e abandonada como a do Partido Popular no caso da Comunidade Autónoma de Galicia. Eu, como muller, a verdade é que me fixen algunha pregunta, porque digo eu, se a mí me fan esta proba, realmente nese aparato ireime tranquila para a casa. Pensarei que estou ben atendida e que ese resultado é válido.
se esas imaxes son producidas por unha máquina estropeada, son realmente válidas? Ou é mellor que vaya e me busque a vida por outro medio a ver se podo contrastar se estaban atinados ou non os resultados dos Sergas? Unha incerteza, dende o meu humilde punto de vista, que as mulleres non teríamos que estar pasando con ese aparato estropeado. Esa situación que se vive co mamógrafo en Monforte, como se de repente se imprimen os resultados dunha analítica e o médico de cabeceira os ve borrosos e imprime 4 ou 5 veces a ver se nalgún lle parece que aquilo dá mellor ou dá peor. Non sería mellor poñer unha fotocopiadora en condicións e que poidera ler os resultados el e o paciente? Pois parece ser que no seu caso prefiren facelo deste xeito e xerando incertezas. Este é o motivo de que traigamos esta moción ao que se suman outros dous. A situación das especialidades que carecen de médico ou que están infradotadas tamén neste hospital. Estamos falando de hematoloxía, digestivo, psiquiatría, rehabilitación, pediatría, radioloxía, laboratorio e agora tamén dermatoloxía, que xa teñen que vir ao ULA tamén o dermatólogo, e tamén a situación que se está vivindo na enfermería, porque non hai suficientes enfermeiros e enfermeiras en horario para atender a población no hospital de Monforte. Así que esta, que é a sanidade que escolle o PP, para nós, dende logo, como socialistas e defensores que somos da saúde, da sanidade pública, porque para nós a saúde é unha preocupación esencial, ou igual, por certo, que eu creo que para todos vostedes, aínda que prefiran defender os postulados do seu goberno na Xunta de Galicia, é o que nos leva a traer esta iniciativa a pleno para que se dote dende a Xunta de Galicia dun plan integral de recuperación de servizos para o Hospital de Monforte que atenda de xeito especial tanto a reparación inmediata dese mamógrafo como un plan de información e repetición de probas de ser necesario. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Por o Grupo Popular, ten a palabra don Luís Fernández. Non, xa fago eu. Moitas gracias, presidente. Moi bo día a todas e todos os presentes. O programa de cribado de cancro de mama en Monforte mantivo un desenvolvemento absolutamente normal e garantindo a atención de todas as mulleres de Monforte e da comarca. Dende o minuto 1, a Consellería de Sanidade puxo en marcha un dispositivo para garantir esa continuidade asistencial. O pasado 17 de febreiro e de modo provisional os cribados de cancro de mama deste distrito sanitario realizáronse en Lugo. Foi, repito, unha medida provisional. Para coordinar esta nova atención e dar unha áxil resposta, a Consellería levou a cabo diferentes accións. Por un lado, proporcionouse transporte gratuito a todas as mulleres que se desplazaban a Lugo para realizar as mamografías en eses momentos. Enviouse un SMS a todas as mulleres do distrito coa nova información e incluso cos horarios que tiñan para poder desplazarse a Lugo. Todas esas medidas buscaron garantir unha atención sanitaria de maneira áxil. A día de hoxe, o mamógrafo está xa instalado. Fai un par de semanas. Retirouse o vello, puxose novo. Está agora mesmo en fase de probas por parte da empresa e dos técnicos que o instalaron e estáse para que todas as persoas que o van a utilizar, médicos ou neste caso técnicos, vexan o funcionamento do novo mamógrafo, porque non é como o anterior, é dicir, é un mamógrafo xa con novas tecnoloxías. Cúmplese, sin dúda ninguna, ese compromiso adquirido de dar unha resposta áxil e eficaz. No Parlamento de Galicia, o Grupo Popular non dubidou en votar a favor unha proposición non de lei na cal se instaba a Xunta de Galicia en repoñer o mamógrafo en menos dun mes. No momento que se presentou a iniciativa no Parlamento, a Xunta comprometeuse a que se iba a instalar o novo mamógrafo en menos dun mes. O compromiso coa sanidade pública e co Hospital Comarcal de Monforte cúmplese unha vez máis. O importante é que, mentras existiu esa circunstancia, todas as mulleres do distrito de Monforte tiveron garantida asistencia en todo momento, con alternativas gratuitas que lle facilitou o propio Sergas. Hai que deixar medianamente claro
que todas as probas realizadas no programa de cribado de cancro de mama do Hospital de Monforte foron feitas con plenas garantías. Cuestionar o contrario é moi grave, é cuestionar a calidade do servicio e tamén cuestionar a profesionalidade dos médicos especialistas en radioloxías que emitiron e asinaron os informes relativos a esas probas. O compromiso da Xunta, sin dúbida, co Hospital de Monforte é firme. Nos últimos meses ampliouse o Hospital de Día e a farmacia hospitalaria con unha inversión de 1,5 millóns de euros. En xullo do ano 24 comenzaron as obras do novo laboratorio de microbioloxía e da área de cardioloxía. Obras a día de hoxe rematadas con outro millón de euros de inversión. E tamén a Consellería de Sanidade informaba este pasado mes de febreiro da adxudicación de obras da nova área de neumoloxía e digestivo por un importe de algo máis de 1 millón de euros e que van a comenzar de modo inmediato. O propio Conselleiro de Sanidade estivo o pasado xoves en Monforte e anunciou que este mesmo ano se vai a licitar un plan director para o centro. A remodelación integral que se vai a levar a cabo vai a actuar en máis de 11.000 metros cuadrados cunha inversión aproximada de 30 millóns de euros. Polo tanto, o compromiso e o traballo da Consellería de Sanidade para garantir a mellor asistencia sanitaria á vecinanza de Monforte e comarca é absolutamente claro. O compromiso que se reflicte en investimentos, en equipamentos, en a prestación de mellores servicios está absolutamente con estes compromisos que estamos adquirindo. Por lo tanto, a moción, agora mesmo pedindo un novo mamógrafo non tiña sentido ningún, está instalado desde fai aproximadamente 15 días e vai comenzar a funcionar. Se non o fai hoxe, vai non facer mañá, pero está previsto que se faga nesta mesma semana. En canto aos 2 puntos da moción, contestarenos na seguinte intervención. Moitas gracias, don Luís. E agora, polo grupo do BNG, ten a palabra dona Iria Castro. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas, compañeros e compañeras deputados, asistentes, medios de comunicación. Ben, para comezar a falar hoxe do Hospital de Monforte teño que facer unha puntualización. Antes o señor Amígide falaba de todas as competencias directas, olvidábase a sanidade, que tamén é unha competencia directa da Xunta de Galiza, por si non o ten moi claro, falaremos máis adiante desto. E agora o señor Guitián confirmábanos que o compromiso da Xunta de Galiza co Hospital de Monforte cúmprese unha vez máis, etcétera, etcétera. Todos os números que acaba de decir, todas as obras que acaba de anunciar, a mí parecenme genial, pero se non hai profesionais que atendan á xente, dificilmente é algo positivo. Pode dar os números que queira, pero realmente do que estamos falando aquí é de xestión, sobre todo de recursos humanos. Está o tema do mamógrafo, que, como vostede dicía, hai un compromiso da Xunta de que está instalado. Creo, a día de hoxe, creo que aínda non comezou a funcionar. Hai unha nova de prensa de hai un par de días onde estaba o conselleiro visitando o Hospital de Monforte, pero non falaba aínda de que funcionase. Eu deixo aí, non digo que non estea funcionando, digo que no que puiden ler na prensa aínda non o estaba facendo. Ben, pero do que hoxe xa habitualmente falamos da sanidade neste pleno, do que falamos é da nefasta xestión do PP da sanidade pública. Hoxe mesmo hai 3 mocións moi diferentes, pero o que está no centro é unha mala xestión, é un desmantelamento da sanidade pública. E isto non debería resultarnos sorprendente nin descoñecido, xa que isto é algo recurrente. Esta vez falamos do Hospital de Monforte de Lemos, que é unha dotación vital para o sur da provincia, unha zona profundamente envellecida, con moita dispersión poboacional, e que en 2017 sufriu un dos ataques máis salvaxes que lembramos coa reforma da Lei de Saúde de Galiza, cando se eliminaron as áreas sanitarias da Mariña e do Sur para centralizar todo no ULA, o que centralizaba os servizos sanitarios e implicaba a progresiva perda de dotacións e especialidades médicas. Monforte atende a 11 concellos e arredor de 50.000 persoas e leva perdendo efectivos e especialidades dende 2017. E dende o BNG non deixamos en ningún momento de reclamarlle ao PP a mellora dos mesmos. Ata chegar o día de hoxe hai un longo camiño de traballo. Reclamamos no seu momento a creación de UCIs. A través da compañeira Carme Aura reclamamos a mellora do pacto de urxencias. O ano pasado, a través do compañeiro Iago Suárez, denunciamos a preocupante falta de especialistas como psiquiatría, pero hai moitas máis especialidades, como hematoloxía, especialista digestivo, neuroloxía, cardioloxía, a falta de pediatras, ademais de carecer rehabilitación ou ADO.
O único hospital do país que non ten hospitalización a domicilio, co que iso supón. E podería seguir. Pero vou parar un segundiño no caso de hematoloxía porque é un caso paradigmático. O mes pasado a CIGA denunciou que se intentaban suprimir as gardas de hematoloxía e non se entende a supresión cando o centro conta con 2 profesionais e o servicio de transfusión ten que ter, por lei, persoal especialistas 24 horas. Se as profesionais de hematoloxía deixasen de facer cardas, isto recaería no servizo de medicina interna. Sobrecargando o servizo, implicaría que as familias tenían que desplazarse a Lugo para facer este tipo de acompañamentos. E isto ten consecuencias para o sur da provincia, pero tamén para o hospital, porque ocasionará seguramente que as profesionais de hematoloxía decidan preferir outro centro de traballo. E o peor de todo é que a Consellería ten coñecemento disto porque dende a Xunta de Persoal enviáronselle escritos ao conselleiro máis o xerente manifestando a súa oposición e aínda non decidiron facer nada para amañalo. E diránnos que todo isto é culpa do Goberno Central, que é o seu novo mantra, que gracias á Lei de Provisión de Postos de difícil cobertura estánse cubrindo postos, pero en realidade o que fai o PP é modificar os criterios de acceso en vez de mellorar a calidade dos postos de traballo. Ademais de que esta flamante lei só garante estable a cobertura destes postos durante 2 anos. O sea que os 2 anos, moitos destes profesionais optarán por cambiar de praza en base aos méritos acumulados e volverá a ser necesario un proceso excepcional para garantir a asistencia sanitaria nestes postos. Esta lei non soluciona nada. No Hospital de Monforte non soluciona nada no resto do país. O que encubre unha reforma encuberta da atención primaria da atención sanitaria que esgotará tanto estes postos de difícil cobertura como outros de un médico de familia. O que lle queremos dicir con todo isto, porque ademais vostede falaba de que o punto do mamógrafo está desactualizado, pero non é só iso. Pedimos un plan de información e repetición de obras, pedimos que se dote das especialistas que non teñen e pedimos medidas para cubrir as baixas de xubilación. En definitiva, pedimos que se mellore a atención sanitaria no Hospital de Monforte. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Segundo turno da Pilar. A verdade é que o que lle pasaron desde Santiago, o argumentario do Sergas está ben redactado, pero falta a verdade, porque o mamógrafo está averiado dende xuño do ano pasado, non dende fai uns meses. Está averiado dende xuño do ano pasado, e así o pediron os profesionais que utilizan que se fixera a adquisición de un novo, se ese non tiña arranxo. Vostedes eso non sei se o saben ou non o saben. O certo é que evitan dicilo. Evitan dicilo porque prefiren seguir o argumentario que lles ven de Santiago. Nós o que lles pedimos é que para a incerteza de todas esas mulleres das que perfectamente me podo poñer na piel, e seguro que vostedes tamén, para disipar esa incerteza, que lle repitan as probas. Non é tan caro, nin tan difícil, que lle la repitan, para que estén tranquilas. Que a maiores, ese aparato que din que nun mes chega e se pon a funcionar, tería que estar xa, porque, que insisto, dende 24 de xuño do ano pasado, non, acaba de dicir vostede que está en período de prueba, aclárense. Acaba de dicir vostede que está en período de prueba, que entrará a funcionar hoxe ou mañá, que queda moi ben dicilo no pleno, pero xa o veremos, repitanlle as probas ás mulleres, que é o que deben de facer e darlle tranquilidade a elas e ás súas familias. E logo temos que falar do desmantelamento continuo, da persecución que sufren as persoas do sur. Vostede vive ali, é alcalde de ali. Vostede non se sinte mal tendo que vir consecutivamente ao ULA a facer probas. Non se sinte mal que os seus veciños teñan que vir ao ULA, pagar taxis e desplazarse ao ULA para recibir atención profesional. De verdade que non é sensible con eso. Home, a min cóstame crelo porque o coñezo. Realmente, cóstame crelo. E creo que estarían mellor atendidos con proximidade que non vindo aquí. Pero, bueno, esa é a política do Partido Popular, porque desatenderon a este hospital dende don Manuel Fraga Iribarne, que non o dotou de UCI. Logo veu Feijóo, que xa fixo a compañeira Iria alusión a isto, a reforma da Lei de Saúde de 2017, que lle quitaba a Monforte a condición de área sanitaria. Por certo, pasaron de 11 a 7. Primeiro decían unha cousa, logo aplicaron a contraria, como sempre, vamos. E logo, por non falar desas promesas incumplidas que son moito máis recientes, nas que prometían un plan de investimento de 15 millóns de euros no hospital de día polivalente e oncolóxico, anunciaban no 2019 e no 2021 puxaronlle unha coma no medio de 15 millóns, pasou a 1,5.
Ya xa o que hai co Hospital de Monforte, o desmantelamento continuo de todas esas especialidades. Por iso, a maiores dos 2 puntos que lle decía na miña intervención anterior, tamén lles pedimos que se dote de persoal a esas especialidades nas que hai carencias, en hematoloxía, en digestivo, en psiquiatría, en rehabilitación, en pediatría, en radioloxía, en laboratorio e hasta o dermatólogo veñen agora a Lugo. Esa é a realidade. Vostede de verdade non quere isto para os seus veciños e veciñas? Cóstame de verdade creer que se poda posicionar así. E mire, logo tamén lles pedimos medidas para cubrir esas baixas que continuamente se dan por xubilación, por vacacións, por enfermidade do persoal sanitario. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Don Luís, segundo turno. Gracias, presidente. Gracias a unha lei que aprobou o propio Partido Popular para plazas precisamente de difícil cobertura, fíxose por concurso de méritos e tomaron posesión no Hospital de Monforte da súa plaza 17 especialistas. No que as plazas de especialistas se refere, a Xunta está facendo sempre todo o posible para cubrir estas plazas nos hospitais comarcais, que están consideradas, moitas delas, de difícil cobertura precisamente por a localización e o reto que supón cubrirlas nestes hospitais comarcais. Para incentivar precisamente esa cobertura, a Xunta puxo en marcha diferentes medidas. Unha delas, a remisión de unha lei que habilita a propia Xunta a convocar plazas por concurso de méritos en postos ou ámbitos singulares, especialmente nestes máis deficitarios, nos que se incluyen os hospitais comarcais como prioritarios. Esta lei permite garantir a continuidade asistencial, a calidade, a eficacia e a eficiencia nos servizos sanitarios e impulsar tamén a incorporación urxente e estable de maneira permanente nestes postos de difícil cobertura. Mediante esta norma, no decreto 32/2023, polo que se aproba a oferta de emprego público para a provisión destes postos precisamente de difícil cobertura, ofertáronse un total de 423 plazas. Desas plazas, cubrironse 271. En Monforte, en concreto, tomaron posesión 17 especialistas. E cabe destacar que a plantilla do Hospital de Monforte non sufriu ningunha diminución nos últimos anos. Non só se mantivo, sino que se abriron novas prestacións, como foi oncoloxía, o propio ADO, que tamén está aberto, e permitiu que moitas persoas que se tiñan ou que nos tiñamos que desplazar ao ULA, agora non o facemos. Por certo, dermatoloxía, eu estou indo a Monforte, que ainda fomos esta mesma semana. É certo que a resolución de determinados procesos, como o concurso de traslados, produce casi sempre movimentos de profesionais a outros hospitales. Piden plaza en Monforte e, pois, ao mellor, deciden non ir en comisión de servicio para outro lado, pero esas plazas sempre se cubren con eternidades. Así mesmo, nos últimos anos, traballouse intensamente na integración do funcionamento de servicios do Hospital de Monforte e do ULA, de modo que moitos especialistas do ULA trasladanse a Monforte e non se trasladan os enfermos a Lugo, como vostedes dicen, en moitas consultas que non había en Monforte. Por que hai dificultades moitas veces de cubrir plazas de médicos en Galicia, en concreto en Monforte? De quen é a culpa? Falarémolo nunha moción que temos presentada nós máis adiante. Gracias. Moitas gracias, don Luís. Pois, como sempre, do cha-cha-cha. De quen é a culpa? Do cha-cha-cha. Moi ben, segundo turno, dona Iria. Gracias, presidente. De quen é a culpa? De quen é a culpa, señor Guitián? Pois a culpa de quen ten as competencias en sanidade e en xestión de recursos humanos, dese goberno do PP que leva gobernando 15 anos. Dese é a culpa. Xa sabémolo todos, inda que intenten botar balóns fora. Mire, a Xunta cumple co Hospital de Monforte. En primeiro lugar, que estea un aparello estropeado dende xuño e non o solucionen ata que o BNG o leva á luz pública é un claro síntoma de que non cumpre e de que se non está o BNG vostedes non fan nada. Deixan pasar os problemas para tapar unha xestión nefasta porque son malos xestores. Malos xestores que poñen en perigo vidas por non poñerse en evidencia e que grazas ao noso político conseguimos arrebatarlles ese compromiso. Cando levamos isto á Comisión Quinta, hai case un mes que o noso deputado Iago Suárez levou o mamógrafo á Comisión Quinta a necesidade de dotar dun novo mamógrafo deste hospital,
Vostedes, incluso ao principio, estaban reticentes para aceptar. Ao final, sí que lles conseguimos ese compromiso e alégrome ben de que en algún momento o PP baixe da burra e poida cooperar, sobre todo cando é para mellorar a sanidade e a atención pública de tanta xente. O que lle decía que tiña compromiso de que nun mes ia ser reposto. Día 20 e 5 días, eso que lle comentaba antes, saiu unha voz de Galicia de que xa estaba instalado no hospital, ou polo menos o conselleiro foi sacar a foto, e agardamos que sexa certo. Miren, vou ser moi breve, porque a sanidade pública é o que nos iguala a todos e a todas, porque quen ten cartos, quen ten un maior nivel adquisitivo, xa paga de primeiras, pero quen non, ten que quedar con esas probas diagnósticas que non sabe se estaban ben ou mal. Ese é o verdadeiro problema. Ese é o verdadeiro problema, que tardaran casi un ano en solucionar isto. Así que agradecemos de verdad que teñan en conta todos os puntos desta moción e que voten a favor, porque vai moito máis aló dun simple caso dun mamógrafo. Do mamógrafo era a punta do iceberg do mal estado do Hospital Comarcal de Monforte. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Turno xa para cerrar o debate. Dona Pilar. Home, que veña aquí presumindo da xestión absolutamente insuficiente en materia de sanidade é un pouco triste. Que nos presuma de que se incorporaron 17 especialistas non é xustificación cando para 8 especialidades, insisto, teñen que seguir desplazándose ao ULA, a Lugo. Que é malo para vostedes, pero tamén para os usuarios do ULA, porque nos están sumando 42.000 potenciales usuarios desas especialidades. Polo tanto, o retraso nas listas de espera non é difícil que se incremente. E mire, non lle bota a culpa o concurso de traslados, non lle bota a culpa aos profesionais, deixen de botarlle a culpa ao Goberno do Estado, que xa sabemos por onde ven, non lle bote balóns fora a quen lle toque defender a seguinte moción, que xa sabemos por onde van, pero as competencias tenas a comunidade autónoma, chámese Galicia, chámese Madrid ou chámese Andalucía ou Cataluña, dame igual. As competencias son da comunidade autónoma e teñen que asumilas porque teñen un modelo de sanidade pública insuficiente e fracasado. Moitas gracias. Gracias, dona Pilar. Bueno, pues sometemos a votación esta proposta de Goberno reclamando á Xunta de Galicia a dotación e recuperación de servicios para o Hospital de Monforte. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, non hai votos en contra, 12 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada esta proposta. Pasamos ao punto 6 e ao punto 8. Vamos a acumular o seu debate, porque versa sobre a mesma temática. A primeira deles é unha moción do Grupo Socialista reclamando á Xunta de Galicia que acepta a oferta de condonación de débeda feita polo Goberno de España. E o punto 8, moción do Grupo Provincial do BNG en defensa do acordo do BNG para a condonación de débeda. Ditamen destes dos puntos, por favor. En relación co punto 6, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Clemente Iglesias González, don José Pardo Lombao e don Héctor Manuel Corujo González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde informar favorablemente a moción presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. En relación co punto 8, a Comisión Informativa, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Clemente Iglesias González, don José Pardo Lombao e don Héctor Manuel Corujo González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde informar favorablemente a moción presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Por orden que están escritas as mocións, en primer lugar, ten a palabra a dona Pilar García Porto para explicar a proposta socialista. Ao longo do último mes, a actualidade política deixou varios exemplos que amosan a fórmula que ten o Partido Popular para facer política e a súa relación cos cartos públicos. Por exemplo, no norte da nosa provincia, máis concretamente en Viveiro, comprobamos como non teñen reparo en condicionar os investimentos á cor política
dese Concello, cunha alcaldesa do PSOE. Non se visitaba o Concello e agora cunha do PP pois comprometen a esgalla todos os días. Pero o mesmo acontece no Concello de Ribadeo, que se refería a miña compañeira alcaldesa de Burela, algo que vostedes, dende logo, deberían de intentar reconducir no seu partido que está ao fronte da Xunta de Galicia. Plans e proxectos que eran irrealizables agora son facilmente realizables. En Santiago, os seus dirixentes non dubidan en facernos pagar a todos os galegos e galegas o prezo do sometemento ás políticas que lles veñen dictando desde Madrid. Rexeitan por motivos ideolóxicos e por intereses puramente partidistas unha condonación da débeda que favorecería, sen dúbida, a nosa comunidade autónoma e a todos e cada un dos galegos e galegas. Para estar en política, creo que é imprescindible prestar atención e facer un esforzo en atender e entender a realidade, o momento actual. Pero o Partido Popular fai moito tempo que só se escoita a si mesmo e a un líder, especialmente o Partido Popular de Galicia, e a un líder moi desgastado en Madrid. O señor Feijóo precisaba manter a mentira de que a quita da débeda ia ser un privilexio para Cataluña, e cando non foi así, cando a finais de febreiro o goberno de Pedro Sánchez anunciou que a quita beneficiaría, como é en realidade, a todas as comunidades autónomas, o Partido Popular decidiu manter a súa mentira en lugar de adecuar a súa resposta á realidade. Algo que, sen dúbida, sería moito máis sensato e máis beneficioso tamén para Galicia. Pero por que o fan? Fano porque o Partido Popular non pensa nos problemas dos galegos e das galegas, pensan nunha estrategia electoral dun líder que, como lles dicía fai un momento, está feble alá en Madrid. Así que o Partido Popular quere convencer a poboación de que a reducción dun terzo da débeda pública galega non é beneficiosa, algo que ninguén entenda, nada que se explique. E mesmo o que non quere entender o Partido Popular é que se fale de débeda pública, porque claro, durante os seus anos de goberno, esa débeda pasou de preto de 4.000 millóns de euros en 2008 a máis de 12.000 no ano 2024. Polo tanto, triplicaron, dende que están ao fronte da Xunta de Galicia, a débeda desta comunidade autónoma. Esa é a súa gran xestión neoliberal ao fronte da Xunta de Galicia, empeorando sistemáticamente todos os servizos públicos, a educación, a sanidade e pasando tamén pola atención á dependencia. O goberno do señor Rueda vai ter que pagar este ano 1.700 millóns de euros en concepto de débeda e non quere que lle perdonen 570 millóns. Bueno, posiblemente porque, como o seu goberno non fai investimentos en sanidade, non fai investimentos en educación, non construe residencias públicas, non desenvolve o ferrocarril de proximidade, nin o transporte por carretera interautonómico, non remata as infraestructuras pendientes, pois claro, o goberno do Partido Popular dalle igual ter cartos ou non, para non facer nada, mellor non telos, que así tampouco critican tanto, verdad? E que, ademais, o propio presidente Rueda ten dito públicamente que precisaría 500 millóns de euros para garantizar a prestación dos servicios públicos no rural. 500 millóns de euros. Estánlle ofrecendo unha condonación de 570 e vaina rexeitar. Polo tanto, vainos a seguir cargando a todos os concellos de Galicia con todas esas cuestións que non nos son propias, con competencias impropias, que estamos asumindo a que nos restan non só recursos económicos, senón tamén recursos humanos nos concellos. Así que nós temos que pedirlles no pleno de hoxe que lle trasladen ao seu presidente, que é presidente tamén de todos os galegos e galegas, que reconduzca, que pense, que recapacite, que intente beneficiar aos galegos e galegas, que a Feijóo xa o ten bastante desgastado, non sei que rédito lle vai sacar alá en Madrid, que pense en todos nós e que acepte esa quita que non é peor nin mellor para Galicia, é igual que para o resto de comunidades autónomas. E, en todo caso, pois nos vai a beneficiar económicamente. Moitas gracias. Moitas gracias, dona Pilar. Agora, polo Grupo do BNG, para expoñer a súa iniciativa, ten a palabra don Efraín Castro. Grazas, señor presidente. Ben, eu adiantaba na outra intervención que hoxe íbamos falar de xestión e de xestión pública e xestión das administraciones e para eso, bueno, máis alá do mito dos grandes xestores que son os Partido Popular, que son
grandes xestores para os seus intereses e os seus amiguetes, está a realidade dos números. Mira, adiantáballelo a señora Porto, pero, mire, doullelo noutra forma os datos. No ano 2009, a débeda de Galiza era do 6,8% en referente ao seu Produto Interior Bruto e no ano 2024 o 15% do seu Produto Interior Bruto. Multiplican por 3 a débeda e son os grandes xestores, pero hai outra que, bueno, saliu agora no debate da condonación, pero tamén eu non vin ningún, nin o presidente Rueda, nin o expresidente Feijóo, nin ningún outro membro do Partido Popular conseguir explicar en razón a que, en vez de acudir ao Fondo de Liquidez Autonómica que ofreceu o Estado ás autonomías, decidiron ir ao mercado libre, os seus amigos da banca, e iso tuvolle un coste aos galegos e as galegas de máis de 100 millóns anuais dende o ano 2012 ao ano 2024, en total de 1.425 millóns que vostedes decidiron pagar de máis a entidades bancarias por non acudir a unha ferramenta que lles ofrecía o Estado, solo por ideoloxía e por vender que vostedes xestionaban ben e tiñan capacidade de endebedarse, pero capacidade de endebedarse máis cara. Que trouxo eso? Bueno, no pacto de investidura, cando se falaba da condonación da débeda, o primeiro que estivo en riba da mesa foi condonar a débeda das autonomías que acudiran á ferramenta estatal, cousa que tiña lógica. Bueno, aí o BNG puxo riba da mesa que os galegos e as galegas non tiñan culpa da inconsciencia, da mala xestión dos gobernos do Partido Popular que acudiran a banca privada para o financiamento da súa débeda pública. E conseguimos nese acordo que o goberno, aún así, aún sendo imprudentes, aún habendo gastado o diñeiro dos galegos e galegas para pagar intereses dos bancos, lle condonara a débeda. Un 33% da débeda galega. Moito máis, xa que fan a comparativa, Galiza, se acepta, vai recibir un 50% máis que Cataluña, xa que sempre poñen Cataluña riba da mesa. E de repente, pois sale o señor Feijóo, galego de pro, a decir que non. Toca a corneta ideolóxica, os presidentes das autonomías gobernadas por o Partido Popular van decir que non a condonación da débeda. E eu digo, mire, poden, na súa intervención seguramente farán, retorcer moitos números, pero a clase traballadora, a xente normal, pois todos teñen tido algún crédito con entidades bancarias. Seguramente unha hipoteca, un pago dun coche, un crédito personal, bueno, normalidade. E imagínense que o chaman do banco e lle din, mire, do que che queda da hipoteca condonámoche un 33%. E dice, ai, non, como eso non me sale a conta. Eso é o que intentan que comulguen os galegos e as galegas decir que lle condonan o 33% da débeda e que eso non lle sale a conta a Galiza. Home, eso é unha tomadura de pelo. Eso é unha tomadura de pelo solo por unha estrategia que teñen no Estado español de canto peor millor e non sei de que, pero ao final un pacto que é igualitario, que condona a deuda a todos, pero que nos interese a Galiza, vostedes escudanse, non saben moi ben en que, para negarse a que lle condonen esa cantidade. É increíble, é increíble. Podía poñer un aforro anual de 600 millóns de euros para os galegos e as galegas só en intereses a aceptar. E vostedes din que non aferrándose a non sei que, a que necesita Galiza mellor financiación. Claro que a necesita, e aí leva moito tempo o BNG tamén dicindo que necesitamos unha mellor financiación, e o Partido Popular votando en contra dunha financiación xusta para Galiza cando goberna. Polo tanto, eu non sei, teñen unha intervención moi difícil porque explicarlle aos veciños de Lugo que van decir que non, a que lles condonen o 33% da débeda, a verdade é que non me gustaría ter que defender eso en ningún ámbito, pero neste pleno moito menos. Polo tanto, a ver o que nos din, porque é imposible de explicar, a non ser que sea só sumisión o que dictan desde Génova. Moitas gracias. E agora, por o Grupo Popular, ten a palabra don Demetrio Salgueiro. Gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Bueno, antes de falar da débeda, quero falar do que falou o señor Porto.
porque decir que temos que o PP ten un líder desgastado en Madrid, pois a verdad hai que ter bemoles para dicilo aquí, porque si quen ten un líder desgastado, tendo un presidente do goberno con mitad da familia investigada, con ministros que xa non están porque están investigados tamén, con outros ministros tamén investigados. Eso, si non é desgaste, non, é que ao señor Sánchez non se desgasta nin ainda que lle estén dando con un estropajo todos os días. Ese sí que non sofre desgaste. Non sofre desgaste porque está apoiado por todo o ámbito parlamentario, como lle chaman vostedes, de independentistas, todo o que hai pululando por aí que se asocian con el para manterse no poder e seguir chupando do público. Pero, bueno, non está desgastado. Non está desgastado, pero nin consigue aprobar presupostos, que estamos sin eles desde fai 3 ou 4 anos, seguimos sin ver ningún avance, seguimos con financiación nas comunidades autónomas, seguimos sin ter eses fondos de dependencia que se comprometeu, que están comprometidos por lei e que Galicia sigue sin recibir e que están lastrando as contas da comunidade, pero a vostedes eso dalles todo igual, é igual, aquí vale todo, digan que o líder do PP está desgastado, con eso xa se arregla todo. Ben, falando deste caso non é só a Comunidade Autónoma de Galicia que non acepta esta condonación da débeda, é que son moitas comunidades autónomas, a maioría das comunidades autónomas. Por que? Porque non é algo acordado cas comunidades autónomas, é algo imposto porque Esquerra Republicana de Cataluña o impuxo e con unha negociación co presidente do goberno pois chegaron a ese acordo. É increíble que agora o BNG veña aquí como se fora froito da súa xestión cando realmente é de Esquerra Republicana de Cataluña, que foi quen negociou, o señor Junqueras. Non sei se o viron, porque é sabido por todos. Entón, esta negociación levada a cabo a costas das comunidades autónomas non pode ser beneficiosa. Por que non pode ser beneficiosa? Porque foi con interés común manterse unha vez máis no goberno. É a intención de salvar ao soldado Sánchez unha vez máis. Unha vez máis se salva negociando a costas de todos, simplemente cos independentistas, con quen teñen que aportar os seus votos para mantelo no poder. Por que non é boa? A situación da inestabilidade do Estado é total. É ben provocada pola inacción en 3 aspectos. Nin se presentou o proxecto de orzamentos do Estado, nin se actualizaron as entregas a conta ás comunidades autónomas, nin se impulsou o sistema de financiamento autonómico. A revisión do sistema de financiamento autonómico é algo primordial e constitúe a auténtica prioridade para Galicia. En relación á condonación da débeda, Galicia non pode aceptar esta condonación, primeiro, porque favorece as comunidades autónomas incumplidoras e penaliza as cumplidoras como é a comunidade autónoma galega. Non mellora a capacidade de gasto tampouco. Penaliza a disciplina financiera e sustentabilidade das finanzas públicas e vulnerase a autonomía fiscal, beneficiando as comunidades autónomas que subiron o tramo autonómico do IRPF. E porque os galegos e as galegas veríamos incrementado o volume global de endebedamento dos galegos. É porque non se trata dunha condonación, senón que é unha mutualización da débeda. Por descoñecemento ou por mala fe, esquecen tamén as regras básicas do financiamento das contas públicas, porque a condonación da débeda non xera capacidade adicional de gasto ás comunidades. Iso é falso. Xa que a débeda e o gasto social non pode aumentar en aplicación do principio de neutralidade no impacto do déficit e da débeda pública. Polo tanto, as cantidades condonadas non poderán destinarse, como dicen aquí, ao financiamento dos servizos públicos. Non poden, nin en Galicia, nin ninguna comunidade autónoma. Eses 4.000 millóns de euros non se poderían investir nin en sanidade, nin en servizos sociais, por exemplo, porque hai unhas regras fiscais que o impiden. Isto non o dice o Partido Popular, dice a Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal nun informe, e dice a lei. O sea que non enganen aos galegos. Isto é algo feito a medida para manterse no poder negociado a espaldas das comunidades autónomas en lugar de ser algo consensuado e levar a cabo medidas que realmente melloren a financiación das comunidades autónomas, que é o que se precisa neste momento. Nada máis e moitas gracias nesta primeira intervención. Moitas gracias, don Demetrio. Doña Pilar. Gracias de novo, señor presidente. Mire, Pedro Sánchez ten un manual de resistencia e Feijóo ten o manual de supervivencia. Non lle queda outra, sabe, señor Demetrio? Non hai máis.
O certo é que dende o Partido Popular teñen un líder desgastado, e xa lle o dixen e teño clarísimo, e é que ademais deberían de empezar a pensar que chama a atención que nun pleno como este, por exemplo, non defende esta moción o señor Ameijide, con todo o respeto que lle teño, non ten nada que ver, pero sorpréndeme que non a lidere, neste caso, o señor Ameijide, e ademais é que continuamos cun goberno que non ten posibilidades de chegar o Partido Popular a ele. Voulle decir por qué. Porque pasan con Vox de Guatemala, da extrema dereita, ao guatepeor do delirio trampista. Aí está o Partido Popular a nivel nacional, e hai varós do Partido Popular e periódicos afíns que creen que con Mazón tamén tería que irse Feijóo. Seguramente a vostedes isto tamén lles chega, e que deberían de estar preparando xa a operación Moreno Bonilla. Polo tanto, cando lles decimos que teñen un líder desgastado, é porque no Partido Popular, a parte das tropas de Ayuso, móvense outras tamén, e vostedes son coñecedores deste feito. Mire, nós creemos nun financiamento xusto, no fortalecemento dos servizos públicos, e o Goberno de España vai a condonar 4.010 millóns de euros a Galicia, que implican máis recursos para educación, sanidade e dependencia, non por liquidez, sino porque se van a poder pagar con estes recursos a débeda, e con estes recursos vaise poder pagar os intereses. Polo tanto, poderán dispoñer de cartos para invertir. Xa sabemos que non é liquidez. Polo tanto, non intente decir que os demais mentimos, intente adaptarse á realidade, que é o que teñen que facer os xestores. Quen vai a ter que explicarlle aos galegos e ás galegas por que non quere máis recursos para Galicia e máis recursos económicos vai a ser o señor Rueda. Non o van a ter que explicar o señor Pedro Sánchez desde Madrid. Vai non ter que explicar o señor Rueda desde a Xunta de Galicia. E vai a ter que explicar tamén por que se nega que Galicia avance, neste caso, condonando eses 4.010 millóns de euros. En relación ás entregas a conta, hai que dicirlles, ademais, que foron os seus deputados, os deputados do Partido Popular de Galicia no Congreso, os que votaron en contra do decreto que prorrogaba a actualización das entregas a conta do 2024, provocando que Galicia non conte con 702 millóns de euros. Esa é a súa responsabilidade. E cando se actualicen as entregas a conta do 2025, Galicia recibirá 10.262 millóns de euros, 9,5% máis do que tiña no 2024. Van a ser as maiores entregas a conta da historia, e todo eso gracias ao goberno do mal querido por vostedes Pedro Sánchez. Moitas gracias. Moitas gracias, dona Pilar. Señor Efrén. Gracias, señor presidente. Ben, señor Demetrio, decíalle que iba a ter unha intervención difícil, pero, bueno, teño que dicir que casi me convenceu. Mire, voulle teatralizar para que o entenda. Poñía o exemplo de alguén que teña unha hipoteca, por exemplo, e chamaba a súa entidade bancaria. E dille, mire, o banco agora fixo as súas contas e vamoslle condonar o 33% da súa hipoteca. E a resposta de calquer veciño ou veciña que teña esa hipoteca sería, no, se non a negociaron comigo, no, eu quero pagar o 100% da hipoteca que non a negociaron comigo. Home, señor Demetrio, os argumentos teñen que ser un pouquiño máis serios. E despois, seguindo en vamos a desmontar mentiras, tralala, cando di que non van poder dedicar ese diñeiro a outra cousa, é unha mentira, vostedes saben, porque, mire, no orzamento da Xunta deste ano van 1.763 millóns de euros para amortizar débeda. 1.763 millóns de euros para amortizar débeda. Si aceptan isto, poden reducir esa cuantía en 600 millóns e esos 600 millóns poden ir no orzamento da Xunta para aquilo que vostedes decidan, para o que o goberno da Xunta decida. Eso, con as normas todas as que cumplindo toda a norma. É unha cousa ben sencilla, non hai que entender moito de dereito administrativo, de como funcionan as contas nunha entidade pública. Polo tanto, minten cando dicen que non se podía xenerar diñeiro para outras partidas, en concreto en gasto social. É unha mentira que ten as patas moi cortiñas. Claro, é que vostedes o que dicen é que, sendo a terceira partida máis grande de todos os orzamentos a que está destinada para amortizar débeda, vostedes non a queren reducir. Non a queren reducir.
E só non a queren reducir para entrar, bueno, nesa campaña que manda desde Génova, que hai que decir que todo a que non. E, por certo, teño que agradecerlle que nos metan nese arco parlamentario de diaños que hai no Parlamento do Estado español, no que vostedes poñen unha línea vermella a pactar con partidos como o BNG, pero pactar con vos medidas racistas e medidas negacionistas do cambio climático, incluso pactar en contra do que vostedes mesmos deciden en Europa, eso sí, con a ultradereita, si vamos pactar o racismo moi ben, si vamos pactar a negacionismo do cambio climático moi ben. Ora, pactar con o BNG, que Galicia salga beneficiada e perda o 33% da débeda, eso son líneas vermellas para os grandes xestores do Partido Popular. Polo tanto, o que lles decía, non teñen forma de explicar porque din que non a reducción da débeda. Non hai maneira humana, non hai ningún veciño ou veciña que podan convencer porque non ten lógica ninguna. Moitas gracias, don Efrén. Don Demetrio, segundo turno. Gracias, señor presidente. Mire, esta operación resultaría moito menos ventaxosa para Galicia que para outras comunidades con altos niveles de endeudamento, moito máis altos que a Galicia. Expertos económicos sinalan que a xestión financiera de Galicia durante a última década permitiu manter os ratios de deuda por debaixo da media nacional, situándose en torno ao 18% do PIB regional, mentre outras autonomías superan amplamente o 25%. É necesario decir que esta condonación non elimina esta deuda, non desaparece, senón que se traslada ao conxunto do Estado, o que significa que todos os cidadáns, incluídos tamén os galegos, acabarán asumindo parte das deudas xeneradas por outras comunidades autónomas con máis endebedamento. Según os cálculos da Xunta, esta operación suporía que cada galego asumiría máis deuda da que se condona á comunidade. O BNG está de acordo con eso? Bueno, pois ten no que decir claramente, pero vou baixar ao seu nivel, señor Castro, para que o entenda ben, xa que lle gusta poñer moitos exemplos de hipotecas e outras cousas, vou explicar dunha forma que o entenda claramente, a pesar de non ser vostede un experto económico, creo que o entenderá. Imagine que vostede e eu vivimos no mesmo piso, vostede ten unha deuda de 10 euros e eu teño unha deuda de 2 euros. Non? Vostede ten 10, eu teño 2. E temos unha caixa común para os gastos comuns do piso, de mantemento e de outros gastos, comunidade. Aportamos as nosas débedas a esa caixa común. Non? Aportamos 12 euros de débeda. Entón, pasaríamos a deber 6 cada un. Vostede de 10 baixaría a 6 e eu de 2 subiría a 6. Co cal, eu estou tendo máis débeda real que vostede. Vostede non é capaz de entendelo desa maneira. Pois isto é o que pasa. Esa débeda pasa á caixa común que é o Estado. É o Estado, que tamén formamos parte os galegos, teríamos máis débeda con isto que se está propoñendo. Por qué? Porque Galicia está menos endebedada que outras comunidades autónomas. Moitas gracias. Gracias, don Demetrio. E agora turno xa para finalizar o debate. En primeiro lugar, doña Pilar. Se vostede e o señor Efrén estiveran de alquiler, esa débeda non sería compartida, sería do propietario do piso, ou que é o mesmo. A quita proposta por Pedro Sánchez para Galicia son 4.010 millóns de euros e condónalle a Galicia a terceira parte da débeda, que conta con 12.000 millóns de euros de débeda. Por certo, triplicaron a vostedes desde Touriño ata hoxe, de 4.000 a 12.000. É o 33% menos. Un de cada 3 euros pasaría a ser débeda do Estado. E iso que quere dicir? Que a Xunta de Galicia tería 4.010 millóns de euros máis no seu orzamento para repartir entre todas aquelas necesidades que temos os galegos e galegas, que son moitas. Polo tanto, señor Demetrio, que non entende ninguén. Non entenden nin vostedes, se sean sinceros. Non entenden nin vostedes, que foron ali e marcharon porque non tuveron valor os seus representantes das comunidades autónomas para votar en contra porque non se pode facer. Non é de recibo, nin siquiera para negociar. Chegaron e marcharon, fixeron o espectáculo. Pero isto non entende ninguén. Moitas gracias, don Efrén. Ben, señor Demetrio, encántame cando dicen expertos financieros, eso está moi ben, eso é un aval que non é indiscutible, pero a realidade é que, lle decía, pasaron do final do bipartito un 6,8% do PIB de Galicia de débeda a un 15% na actualidade. Por lo tanto, eso non hai que ser un experto financiero para entendelo, solo saber que é casi o doble unha cuantía ca outra. Pero despois, mire, eu voulle rematar cunha pregunta moi sinxela, pero que vai facer ou que vai decir o señor Rueda
cando aqueles varóns do Partido Popular que son presidentes noutras autonomías acaben aceptando a quitada da débeda. Eses varóns que sí que poden e que sí lle poden decir que non ao señor Feijóo, cando eso pase, que van facer o señor Rueda a fronte da Xunta de Galiza? Vai seguir condenando os galegos para seguir debaixo da bota do señor Feijóo ou vai ter valor, como van facer outros presidentes do Partido Popular, de aceptar unha quita que só responde ao sentido común? Gracias, don Efrén. Pois eu tengo que facer unha breve reflexión. Don Demetrio, sin acritud, como dicía Felipe González Fallanos, sin acritud. A resposta que está clarísima, don Efrén. A resposta é que o señor Rueda vai aceptar a quita como os demais, porque xa dixo que había que a letra pequena e onde a luz igual, etcétera, etcétera. Pero máis alá deso, as súas matemáticas non están no plan de estudios. Iso que vostede explicou aí, iso non é transmisible a isto que estamos falando aquí. E mire, é curioso que vostedes empezaron falando de Cataluña. Oye, pero resulta que a que máis se beneficia é Andalucía. A que máis se beneficia con 18.000 millóns, 18.000 millóns, é Andalucía. Claro, ahora se acalaron un pouco por eso, porque se deron cuenta que deben máis cos catalás. E unha boa parte da deuda subiuna o actual presidente. Só hai que mirar os datos oficiales. Por tanto, isto tamén non hai que decir. E vostede dixo antes que o que estaba desgastado era o presidente do goberno, xa se lle nota, pois cando vai por Europa adiante, por aí, pois os respetos que se teñen máis alá do formalismo, o señor Feijóo ou o señor Sánchez. Só hai que mirar, só hai que mirar a figura de un e de outro. Pero falaba vostede de investigados. Investigados, primeiro, a ver como acaba eso. Non é o mesmo que condenados. Ustedes teñen moitos. Nos ainda non. Ustedes teñen moitos. Fíxese se teñen que onte a señora Cospedal non reconocía nin a súa voz cando falaba co Villarejo. Inteligencia artificial. Bueno, decía a señora Cospedal. Eso sí que hai que ter bemoles, hai que ter bemoles. E digo unha cosa, mire, o señor Feijóo ten suerte de que a señora Ayuso teña investigado a súa parella. Eso frena un pouquiño. Se non, xa tiña pasado o porto de Guadarrama como o señor Casado. Exactamente igual. E fala vostede de pactos con Esquerra. Son malísimos porque os pagamos todos. Pero cando o señor Aznar, o nefasto presidente do goberno de España, o peor presidente do goberno de España, tinha que dir así clarísimamente moito mellor o señor Rajoy que o señor Aznar, pero muchísimo mellor, con diferencia. Cando ese señor pactou con Puyol 50 acordos de cesión a Cataluña, 50, naquele famoso pacto, e lle cede por primeira vez o 30% do IRPF, que o pagábamos todos igual, iso foi fantástico para España. Tan fantástico foi que acabou o goberno case completo condenado. Non se acordan cantos ministros foron condenados? Mata, el de Economía, en fin, un montón deles. Iso era bon para España. Sería bon para o Partido Popular, pero para España non foi bon, é evidente que non foi bon. E mire, xa remato. Vostedes o que queren é calderilla. Non me quites deuda, dame suelto, porque así se me dá suelto, vou dando cheques e camisetas polas parroquias onde non goberno, como fan ustedes para as festas. Non é vergonzoso que ustedes vayan con cheques a darlle 1.500 euros para unha festa, non sei que, non sei cuánto, o delegado da Xunta e alguén máis por aí, e outros que non teñen siquiera o cargo do delegado da Xunta, dando 1.500 ou repartindo camisetas, como en Ribadeo, dicía antes a compañía de Burela, antes de ser alcalde. Eso lle parece que é unha gestión de verdad. Eso sí que é xugar cos fondos de todos os galegos, porque son cartos públicos, para andando caramelitos a ver se conseguimos votos. Iso tamén que pagamos todos tamén está moi ben. Eso seguro que sale da deuda, desa deuda que vostedes generaron. Ustedes pensan que os demais somos tontos. E, home, non somos máis listos que os demais, pero máis tontos tampouco. Así que, de verdad,
donde mete, ustedes voten o que queiran, pero que esta proposta é boa para Galicia, inda que só sea por intereses que aforra, é evidente. Inda que só sea eso. Bueno, rematado o debate, sometemos a votación esta proposta, en primeiro lugar, o punto 6 do Grupo Socialista, para que Galicia acepte a condenación de débeda do Goberno de España. Votamos? Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada esta proposta. Sometemos agora a votación o punto número 8, que é a moción do BNG en defensa do acordo do BNG para a condenación da débeda. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións. Queda tamén aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG de respaldo á petición da Plataforma SOS Sanidade Pública solicitando o apoio á manifestación do día 6 de abril. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Clemente Iglesias González, don José Pardo Lombao e don Héctor Manuel Corujo González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda informar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para explicar a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra don Daniel García. Bo día a todas e todos. A Plataforma SOS Sanidade Pública acordou convocar unha manifestación en Santiago de Compostela o día 6 de abril, dada a nula resposta da Xunta de Galicia e da Consellería de Sanidade ás reivindicacións expostas pola sociedade galega e as numerosas plataformas en defensa da sanidade existentes por todo o país, co obxecto de incrementar os recursos, mellorar a organización e funcionamento da atención primaria e frear o deterioro, o desmantelamento e a privatización de todo o sistema sanitario público galego por parte do Partido Popular. Desde o BNG non podemos máis que apoiar as reivindicacións da Plataforma SOS Sanidade Pública, ao igual que apoiamos as reivindicacións que a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Mariña expuxo na gran manifestación celebrada en Viveiro o pasado día 23 de marzo. O domingo pasado puidemos ver como a xente da Mariña saiu novamente á rúa para recordarlle a quen xestiona a nosa sanidade que o está facendo mal e cada vez peor. Estivemos ao lado da xente da Mariña, ao lado de máis de 5.000 persoas que, a pesar de que o tempo non acompañaba, saíron á rúa fartos de que a Xunta de Galicia este acabando con a nosa sanidade pública e desmantelando o Hospital de Burela, o Hospital da Costa, o Hospital da Mariña, como lle queiran chamar. E o Partido Popular, onde estaba? Onde estaba o Partido Popular? Ali non. Estaban cerquiña, eso sí. Estaban de paparota, de mariscada. Por favor, hoxe non me falen de símiles alimenticios, que veñen de rirse da xente da Mariña, mentras máis de 5.000 persoas reivindicaban unha sanidade pública de calidade e vostedes estaban de mariscada, de paparota, ali ao lado, deixando de lado os veciños de Viveiro e da Mariña. Sorprenderíame moito que apoiasen esta moción, xa que non vin nin o primeiro alcalde ou alcaldesa do Partido Popular acompañando a veciñanza nas súas reivindicacións. Pero traigolle deberes para que o pensen de cara á manifestación do día 6 de abril en Santiago, para que vexan o que reclama a sociedade a través da voz da plataforma. Apunten, vexo que están metade, pero bueno, xa lle pasarán os deberes. Apunten, precísase a creación de prazas en todas as categorías profesionais, que se reduzan os cupos de medicina de familia, que se cubra o persoal nos seus permisos, baixas ou vacacións todos os días e durante todo o turno, a dotación de pediatras en todos os centros de saúde, así como incrementar a dotación de outras especialidades, a creación de novas categorías nos centros de saúde, a cobertura de todas as ausencias nos PACs, dotando a todos de 2 equipas completas todos os días. E para que vexan un claro exemplo de como estamos na Mariña, que é o que me toca a min máis preto, voulles a falar de algo verdadeiramente preocupante, como é o caso da ambulancia medicalizada. Igual é que non o saben. Hai xente da Mariña aquí enfrente, pero a sociedade ten que sabelo.
Señores, non pode ser que só haxa para toda a Mariña unha soa ambulancia medicalizada. Dirán, bueno, unha ambulancia, cal é o problema? Queren que lles explique o que pasa con esa única ambulancia cando esa única ambulancia ten que facer un traslado a outro hospital? Traslados que, por outra banda, non deberán ser competencia desta ambulancia, xa que está pensada para servizos de proximidade, pero ten que asumilos tamén. Pero que pasa cando esta ambulancia medicalizada ten que ir a Lugo ou a Coruña? Pois sí, exacto, que unha comarca como a nosa queda día sí e día tamén sen un servicio tan necesario como este. De verdade que nos merecemos isto? De verdade que temos que normalizar unha situación que é lamentable? Somos veciños de segunda, os veciños da Mariña. Están vostedes deixando co cu ao aire a máis de 70.000 persoas. Están vostedes de acordo con esta xestión? De verdade que cada día logran decepcionarnos máis. E iso que o señor Balseiro, fai uns anos, cando dixo que non nos preocupásemos por perder a área sanitaria. O sea, aquí íbamos ter máis e mellores servizos, decía el. Máis e mellores servizos. Máis ben deberá dicir que teríamos máis edificios e menos servizos no Hospital Público da Mariña. Valoren vostedes mesmos a xestión da Xunta de Galicia e, por favor, valoren apoiar esta moción. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Ben, polo Grupo Popular, ten agora a palabra don Francisco Balado. Sí, bons días. Gracias, presidente, deputados e deputadas. Bueno, señor Castro, dixo vostede que non apuntábamos as peticións. Nos apuntamos porque parte destas peticións témolas guardadas porque llas fixemos ao Parlamento Galego e o BNG votou-nas en contra. Por tanto, eu vou a dicir, non sei se vostede sabe que moitas destas e das que veñen na moción, que tamén vou levar eu despois, foron e son votadas sistemáticamente polo Bloque Nacionalista Galego en contra no Parlamento. Polo tanto, eu creo que vostede, todo ese brío co que saliu, podía guardalo, porque efectivamente, revisando, bueno, pois un pouco a forma na que votaron nos últimos anos, pois deixa moito que desexar. Pero, bueno, imos empezar coa exposición de motivos ou coa réplica. Temos que dicir que nos atopamos ante unha moción pouco seria e moi pouco creíble, porque vemos que o obxecto desta moción non é precisamente a defensa da sanidade pública, que sí deberá ser por parte de todos, e además reclamándolle á Xunta a responsabilidade que ten e ao Goberno central a responsabilidade que ten. Non é como dixo o señor presidente, que dixo que a culpa foi do cha-cha-cha. Non se trata de botarlle a culpa aos outros, non. En materia sanitaria, mentras non se transfira o 100% das competencias do Estado a todas as autonomías, a Xunta e as autonomías teñen competencia, pero o Goberno central tamén as ten. Non hai tal cha-cha-cha nin tal recochineo sobre a sanidade. Xa o dixemos en máis ocasións, estamos ante unha plataforma que, en lugar de defender a sanidade pública galega, que deberá ser o obxecto, actúa como unha plataforma partidista para atacar como ariete contra a Xunta de Galicia e contra o Partido Popular. Pero imos demostrar o que dicimos, claro que imos demostrar, mire, imos ao contexto da constitución desta plataforma. Cando se constitue a plataforma SOS Sanidade Pública? O pouco tempo de que o bipartito perdese as eleccións en Galicia no ano 2009. Foi xa no 2010, aos poucos meses, cando esta plataforma se constitúe. Miren vostedes que moi ben tiña que estar a sanidade no bipartito, é moi mal xusto cando empeza a gobernar o Partido Popular para que se constituíra esta plataforma e empezar a ter que defender a sanidade pública. Por iso non é creíble a súa moción. Mais ben, isto é unha vergoña de moción. E eu lo digo eu hoxe aquí, no pleno de aquí. E saben por qué? Ainda lles vou dicir máis. Miren, isto está formado, esta plataforma, por nostálxicos do bipartito. Xa o dixen en máis plenos nesta institución. Nesta legislatura, na anterior e incluso en anteriores legislaturas. É un conxunto de nostálxicos. E por que son nostálxicos? Casi todos teñen carné de militantes, tanto da esquerda galega como do nacionalismo. O seu presidente, o presidente desta plataforma, xa non vou dar datos, aínda que sí, se poderían dar, é un médico que foi membro do Consello Asesor do Sistema Sanitario de Galicia co Goberno bipartito.
Recordan vostedes cando a Fundación Amancio Ortega no ano 2015 fixo unha doazón aos Sergas por valor de 16,8 millóns de euros de mamógrafos, mamógrafos, polos que moi preocupados estaban antes, e aceleradores lineais para axilizar os procesos de diagnóstico e prevención do cancro? Pois este señor era un dos que protestaban en contra desta donación de aparatos médicos para previr e defender o cancro en Galicia. Protestaba e dicía que eran aparellos innecesarios. E ora ben, o Bloque Nacionalista Galego pídenos que apoyemos unha manifestación e unha plataforma política, unha plataforma sanitaria cuxo presidente ou voceiro, como lle queiran chamar, protestaban contra da donación de aparatos por parte dunha fundación ao Servizo Galego de Saúde. Pretende, mira, aínda que non fóramos políticos, fóramos persoas da pé, da rúa, nin íamos ir á manifestación sabendo isto, nin é conveniente que a xente o saiba se vostedes queren ter xente na manifestación. E sabe por que yo digo? Porque, miren, é un tema moi sensible, é dicir, calquera de nós podemos ter familiares con cancro, podemos telos, ou incluso nós mesmos. Eu, ainda que non me metese en política, se me piden que apoie a unha plataforma sanitaria da que o seu voceiro se ría e facía burla e negaba que foran vos para a sanidade galega estes aparatos doados pola Fundación Amancio Ortega no ano 15, nunca apoiaría, dende logo, nin apoiaría a Fundación, nin apoiaría a plataforma, nin apoiaría o partido que defenda este tipo de peticións, porque é absurdo. Polo tanto, eu non sei a que veñen hoxe con esta moción. Se queren, pidan algo directamente e nosotros analizarémolo e estudiarémolo. Non é a primeira vez que o noso grupo vota en contra do Goberno da Xunta de Galicia pedindo melloras en materia sanitaria. Non é a primeira vez. E poderíamos facelo. Ahora ben, non nos pidan este tipo de carnavaladas porque os carnavales xa pasaron. Mais recentemente, este señor no ano 2021 tamén protestaba durante a pandemia. Decía que o perigo do virus se magnificaba por intereses económicos. Bueno, non sigo nesta intervención, despois lle seguirei contando algo máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Balado. Ten agora a palabra por o Grupo Socialista, don Pablo Rivera. Moi bons días, señoras e señores deputados, señor presidente. Tamén quero aproveitar para agradecerlle o traballo que fan as intérpretes da linguaxe de signos, porque moitos trapos e moitos sapos teñen que tragar cas burradas que di o Partido Popular. Compadezoas, pero, bueno, elas teñen que facer o seu traballo e o fan con moitísima dignidade. O señor Balado, en vez de defender unha moción, o único que fai é desacreditar a plataforma SOS Sanidade Pública. Bueno, supoño que será igual de vehemente na defensa da plataforma de BCRA, que esa é liberal, se admite tríos, entón é moi liberal, señor Balado, pero esta non, esta é partidista, Ni un só dato, nin unha culpabilidade acerca do que estou pasando, pero eu vou aproveitar este pleno para retratalos. Falando das plataformas, xa andan os cabecillas entrando e saído, deben andar nerviosos, algo lles pasa, son os de sempre. E ao final, bueno, con isto da sanidade, pois vamos a dar algún datiño que a ver se o motiva para a seguinte intervención. Claro, ora xa dice o señor Balado, volve a decir que a sanidade, ou non estar o 100% transferida, xa é responsabilidade do Goberno do Estado. De verdade, señor Balado, que ten que facerse mirar algo isto da interpretación, porque o Estatuto de Autonomía, no artigo 34, 1 e 4, fala da sanidade interior, que é responsabilidade da Xunta de Galicia. Mire, eu xa sei que vostede personalmente non ten culpa de certas cuestións, pero o seu partido sí. Eu que eu saiba, o Partido Popular leva gobernando Galicia dende o ano 2009, que presume moitas veces con maioría absoluta, que eu saiba. A competencia en materia sanitaria será da Xunta de Galicia, non sei, eu pregúntolle, porque a verdade que me teñen moi sorprendido. E as reivindicacións de sanidade pública creo que son bastante coherentes, porque falan de datos que non só defende esta plataforma, tamén defenden as asociacións profesionais, os colexios médicos, familias, usuarios, datos de informes públicos e que nos din, por exemplo, voulle dar un dato, que máis de 11.000 nenos e nenas deste país non teñen pediatra asignado. Onte mesmo,
a miña nena, teño unha nena, sufría unha pequena infección, chamamos ao médico e dixeron que non había pediatra, que fóramos ao ULA. É a realidade da sanidade pública galega. E ata que un o padece, o mellor non o entende. Pero cando un empeza a padecer, pois dáse conta que tamén hai 200.000 persoas en espera dunha primeira consulta hospitalaria, 120.000 que agardan unha proba diagnóstica, 46.000 unha operación quirúrgica. Polo tanto, a realidade eu creo que é algo que debería ser orgullo de calquera país, de calquera sociedade avanzada, nas mans do Partido Popular. Desgraciadamente, estamos a ver que parece máis unha sanidade do século XIX que do século XXI. Eso, pois, pasa nas cidades, pero tamén pasa no rural, onde este problema se acrecenta ano tras ano, donde moitos pacientes e moitos usuarios teñen que percorrer quilómetros e quilómetros para tan siquiera recibir unha atención médica fundamental e básica. Pero isto non só pasa ca sanidade. Por eso debeu marchar Feijóo para Madrid e o Partido Popular, como Feijóo era o máximo defensor do rural, ao marchar para Madrid o Partido Popular esqueceuselle esa dedicación ao rural e olvidouse da educación no rural, da sanidade, da vivenda, non teñen nada que ver con todo eso. Outro dato obxectivo da Organización Mundial da Saúde, supoño que vostedes non lle dan veracidade aos datos que lle dou. A OMS recomenda destinar un 25% do orzamento sanitario á atención primaria. Despaciño, lle digo, que a Xunta de Galicia destina un 14%, máis dun 10% menos do que sería recomendable. Vostedes xa sabían e xa se lles anticipaba no ano 2019 cal era a situación da sanidade neste país. Menos médicos, menos pediatras, menos centros de saúde. E que fixeron? Pois nada. E despois vostede chama moita atención, e con isto remato, que se fachandee de que Amancio Ortega fixe unha donación, que está moi ben, pero que o problema non é ese, é a súa maneira de pensar en diferencia a que teño eu e a que ten este grupo. Eso, nun país avanzado, pois, sinceramente, progresista, deberían decir, eso terían que facer vostedes, non Amancio Ortega. Fachondense do que queira, pero que teña que vir un señor dunha fundación privada a cubrir os valeiros da sanidade pública que vostedes, por competencia, non fan, pois eu, de verdade, a min preocuparíame. Moitas gracias. Don Daniel, segundo turno. Ben, señor Balado, non falou vostede na súa intervención da situación da sanidade, pero, mire, xa falou eu, porque ao mellor pensan que nos estamos inventando algo. Falou vostede de vergoña. Mire, isto sí que é unha vergoña. Mire, isto é unha vergoña. Hoxe, día 24 de marzo, non hai ningún médico no centro de saúde. Deberán acudir ao PAC de Burela. Non sei se o viron. Xa vale a plantilla para todos. Xa creo que andan pasando de centro de saúde en centro de saúde. Xa só lo modifican. Vale? No Concello de Foz, por se non están postos ao día, un concello de máis de 10.000 habitantes, 10.000 persoas sen médico. E vostedes están tranquilos. Eu non quero pensar se onte a ambulancia medicalizada tuvera un traslado, sen médico, sen ambulancia, a Mariña abandonada. E que tal en Río Torto? E que tal en Trabada? Que tal en Ribadeo? Que tal en Castro? Que tal no resto dos concellos? Eu non sei, de verdade, se os representantes destes concellos na Diputación están cómodos defendendo a xestión a nivel sanitario da Xunta de Galicia. Eu creo que non, ainda que teñan que, entendo, votar a favor das súas propostas. E nós seguimos falando de sanidade, e seguimos para bingo, e seguimos co tema das consultas. No Hospital da Mariña atópase en situación de emerxencia, en servizos como cardioloxía, digestivo, uroloxía, dermatoloxía, medicina interna, pola falta brutal de persoal, o que provoca unhas listas de espera escandalosamente elevadas e derivacións masivas ao ULA por cousas que deberan resolverse no noso hospital. Temos déficit de persoal en todas as categorías profesionais, o que provoca unha sobrecarga de traballo de tal calibre que chega a producir estrés laboral nas e nos traballadores, saltando todas as alarmas de riscos laborais.
Listas de agarda insoportables en servicios que antes non había. Entón, iso é que a xestión vai cada vez en peor. Eu non sei. Por non falar de que xa non temos servicio de logopedia. Un servicio fundamental para o desenvolvemento integral das crianzas, dos mozos, das mozas e das persoas adultas. E para solucionar todo isto, teremos que darlle nosas solucións a que vostedes non as realizan. Para solucionar todo isto, señores do Partido Popular, hai que ter vontade política e xestionar. Hai que incrementar o orzamento sanitario público, ter un plan de saúde galego que adapte os recursos ás necesidades, recuperar os servicios privatizados, que non son poucos, e no caso da Mariña, recuperar o que nos roubaron, a área sanitaria da Mariña. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Balado. Sí, gracias, presidente. Ben, señor Rivera, eu non tratei de mentir nin inventei, díxeno claramente. En virtude do Estatuto de Autonomía, a sanidade, na maioría dos casos, está transferida ás comunidades autónomas, pero non se pode negar que o Goberno central teña competencias, que é o que dixen antes, no encabezamento. E mire, a convocatoria de prazas mira é competencia estatal, non é das comunidades autónomas. O mellor teñen que transferila. A axilizar os procesos de homologación de títulos é unha competencia desenvolta por un decreto 889/2022. Estatal tamén. Modificar o Estatuto Marco tamén é unha competencia estatal. Por lo tanto, ninguén está negando que a sanidade esteña transferida, pero tampouco podemos obviar que o Estado conserva competencias. Reclaman vostedes na súa moción que apoiamos esta plataforma porque queren que se recuperen recortes nos hospitais comarcais. E a pregunta que nos facemos é a seguinte: onde estaba a plataforma cando no ano 2022, coa lei de provisión de prazas de difícil cobertura, a que a señora Castro na moción anterior do Hospital de Monforte dixo que non valía para nada porque só permitía manter os médicos 2 anos nos hospitais comarcais? Xa se ve que o nacionalismo non lle interesou nunca aprobar esa lei. Onde estaba a plataforma? Porque o BNG, no ano 2022, no mes de setembro, cando esa lei foi a votación ao Parlamento, votou en contra e ao Partido Socialista tamén. Oye, pois ti pode ser de dereitas ou de esquerdas, pero se se propón unha lei coa que se pretende mellorar, ainda que só sexa durante 2 anos, a sanidade na tua comunidade autónoma, se che queda un mínimo de coherencia, deberás votar a favor. Outra cousa é que non esteñamos a buscar melloras en materia sanitaria, que é o que aquí vimos. Aquí o que se ven é a facer ruxido, non a procurar melloras en materia sanitaria. Porque se se pretendera por algún motivo mellorar a sanidade, hombre, necesariamente habría que pedirlle algo ao Estado, non? E mire, eu nas legislaturas que levo aquí como deputado nunca puiden ver que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, desde que goberna o socialismo España, se dirixiran ao Goberno Central a reclamarlle ninguna sola petición en materia sanitaria. Eu nunca as vin. O mellor é que me olvidei do pleno ou do punto de orden do día no que se aprobaron. Podemos velo igual no pasado mes de febreiro, no pleno, en materia de dependencia. O BNG, que levaba no seu acordo de investidura indiscutible para apoiar o señor Sánchez, reclamaba o financiamento da dependencia ao 50% entre Galicia e o Estado. Como se votou no pleno do mes pasado? O Partido Socialista en contra e o BNG astívose. Por lo tanto, creo que estou bastante acertado no que estou dicindo. E en materia sanitaria sucede exactamente o mismo. Se queremos que mellore a sanidade en Galicia e no resto das comunidades autónomas, sun cuique, o que dice o aforismo latino, a cada un o seu. A Xunta de Galicia que cumpla as súas obrigas e o Estado que cumpla as súas. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Pois se a cada un o seu, po próximo día, en vez de facer o ridículo diante da Diputación de Lugo, póñanse aí na rolda da muralla número 70. Pois iremos, porque eu, de verdade, o ridículo tan esperpéntico do outro día non acabei de entendelo, pero bueno. E di vostede que non acorda ni unhas... Pois logo está dormindo no pleno, señor Balado. Perdona que yo diga, porque eu aquí levo moito tempo, casi como a vostede probablemente, e recordo que aquí os socialistas e o Bloque Nacionalista Galego, cando hai que pedirlle algo ao Estado, non temos problema. Vostedes sí. Vostedes son máis pillos. Tiran a pedra, esconden a man, e así nos vai, con vostedes. Así temos unha provincia afogada, temos unha provincia
sen médicos, sen centros de saúde, sen profesores, que eu creo que do que se trata un pouco de debatir nesta moción. E resumindo, basicamente, nós vamos a apoiar esta moción porque a Xunta de Galicia non é capaz, non é quen de xestionar con viabilidade a sanidade pública deste país, máis ben é quen de desmantelala, xa non digamos no rural, porque a Xunta non aprendeu absolutamente nada da pegada da pandemia, porque non escoitan os profesionais da medicina, nin os colexios médicos, nin as organizacións que os representa, porque teñen 11.000 nenos en pediatras, 200.000 persoas que están á espera dunha primeira consulta hospitalaria e, como xa decía, porque un sistema como a sanidade pública, que debería ser orgullo de calquera país avanzado, nas mans do Partido Popular parece máis unha sanidade do século XIX que do século XXI. E o mellor exemplo de que vostedes non escoitan o representa, creo que algo se ten dito aquí, que mentres a xente estaba manifestándose, reivindicando, xa non só os da plataforma, sino todos os veciños e veciñas da Mariña, vostedes estaban celebrando unha papatoria para celebrar a primeira gran medida da nova alcaldesa de Viveiro, que é a de incrementarse un 40% o seu salario. Iso é o que lles preocupa a vostedes, iso é o que lles quita o sono. Xa o fixo Rueda tamén, cando se manifestaba no outro lado, estaba comendo outro cocido en Lalín. Son moi de cocidos. Que lle vamos a facer? Ao final, de verdade, coxe van a salir cocidos, porque isto non ten xeito. É dicir, falamos de SOS e ao final personalizan, atacan unha persoa, os membros da plataforma. Que máis lles dá os membros da plataforma? Non veis que a vostedes tamén lles dá igual en Becerrea quen sexan, home? Se a vostedes lles dá igual, que máis ten iso? Para que vamos a descalificar? É lexítimo, a democracia, xa sei que non lles gusta moito, pero a vida e a democracia son así. Pues moitas gracias. Turno de peche, don Daniel. Ben, o que está claro é máis que demostrado que o Partido Popular non vai estar á altura nin dos galegos, nin das galegas, nin dos mariñáns. Demostran no día a día e aínda que intenten silenciar, ocultar e manipular as reivindicacións da sociedade a través dos medios de comunicación non nos van calar, porque somos moitas e cada día somos máis. O que sí, eu creo que o domingo pasado foron defender os intereses da Mariña, pero equivocáronse de intereses, equivocáronse tamén de Mariña. Era a Mariña lucense e non a Mariña Gueimonde. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Sometemos a votación o punto número 7. Iniciativa do BNG. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, non hai abstencións. Queda aprobada esta proposta do BNG. Pasamos ao punto número 9. Que é unha moción do Grupo Provincial Popular para exigir ao Goberno de España medidas para paliar o déficit de facultativo na atención primaria. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do señor Presidente, don Efrén Castro Caloto, dos señores deputados, doña María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e don Carlos López, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora diputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde informar favorablemente a moción presentada e elevada ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñer a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra don Francisco Balado. Gracias, presidente, de novo. Ben, a situación da atención primaria está a ser difícil en toda España por un problema de déficit de especialistas e de médicos en atención primaria, en medicina familiar e comunitaria de alcance estatal, o que fai prácticamente imposible cubrir as prazas nos casos de xubilacións, de baixas e tamén de ausencias. Esta situación xa era coñecida dende hai anos e, sobre todo, en abril do ano 2018 hai que destacar que as comunidades autónomas, cando gobernaba o Partido Popular,
xunto co Goberno, aprobaron nun Consello Interterritorial de Saúde unha serie de medidas para corrixir as carencias que se estaban orixinando e que se prevía que iban a acontecer nos anos vindeiros. Sen embargo, aquelas medidas quedaron sin efecto coa chegada ao poder do Goberno do Partido Socialista de Pedro Sánchez en xuño do ano 2018, que postergou e non deu cumprimento ao pactado naquel Consello Interterritorial de Saúde. Non abordou para nada estas medidas e a situación da sanidade en todas as comunidades autónomas dende aquel ano 2018 foi empeorando progresivamente. Foron 4 anos de inacción e varios ministros ata que no ano 2022 o Ministerio de Sanidade presentou ao Consello Interterritorial un informe no que se marcaba o ano 2027 como punto de inflexión onde se producirían situacións críticas no Sistema Nacional de Saúde. Dito informe sinala a especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria como a especialidade con peores pronósticos de déficit, identificando as causas máis determinantes neste problema, como, por exemplo, a fuxida dos residentes desta especialidade a urxencias e o escaso incremento das prazas MIR debido á rixidez do procedimento de acreditación de prazas formativas por parte do Goberno Central. Dende este tempo, desde o Goberno Central, que é quen ten a responsabilidade no que vamos a mencionar, pouco se fixo para resolver a situación, máis ben deixouse correr o reloxo. Prácticamente todas as medidas que se levaron a cabo nestes anos no ámbito competencial foron das comunidades autónomas, o que xa levamos tempo indicando. Houve comunidades autónomas como Galicia que tiveron que avanzar con medidas propias ante a negativa do Goberno Central de poñer en marcha medidas para paliar o déficit en materia de atención primaria en todas as comunidades autónomas. Ata tal punto chegou a situación que comunidades de distinto signo político suscribiron un manifesto no que reclaman ao Goberno de España unha serie de medidas urxentes para solucionar a situación na que se atopa a atención primaria. Está claro que esta demanda conxunta é unha realidade que nos afecta a todos con independencia do signo político. 2 anos despois dese debate, o pasado 24, volveuse realizar un informe sobre a necesidade de médicos en España, por encargo do propio Ministerio de Sanidade, onde se volvían a actualizar os datos e se alertaba da situación crítica do Sistema Nacional de Saúde. O Goberno da Xunta de Galicia actuou e, facendo uso das súas competencias, elaborou a lei que antes dixemos, a Lei de Provisión de Prazas de Difícil Cobertura, que permitía contratar médicos por concurso de méritos sen oposición. Unha medida pioneira no Estado que fai máis atractivas determinadas prazas e que lle permitiu convocar máis de 350 por esta modalidade, especialmente no noso rural. A falta de acción ou inacción do Goberno Central por poñer solucións en riba da mesa que faciliten que haxa facultativos e que as comunidades poidan contratar fai que moitos concellos galegos teñan serias dificultades para cubrir as prazas que quedan vacantes ou as baixas do personal sanitario. Xa que logo é urxente que o Goberno de España teña en conta as demandas que hai tempo lle veñen trasladando todas as comunidades autónomas para paliar o déficit de personal e adote, sen dilación, cantas medidas sexan precisas para poñer remedio a unha situación que se está agravando ano a ano. Por todo isto, o noso grupo presenta esta moción coa seguinte proposta de acordo: que o Pleno da Deputación de Lugo inste ao Goberno de España a axilizar o proceso de homologación de títulos dos profesionais sanitarios, mentras non se transfira esta competencia a Galicia, incorporar de maneira inmediata as novas plazas acreditadas á oferta formativa de especialistas, modificar o Estatuto Marco para elevar ata os 72 anos a idade máxima para o exercicio da profesión médica, acelerar a implantación xa iniciada, pero ainda non concluída, da especialidade de médico de urxencias e, por último, impulsar, na liña do que veñen facendo comunidades autónomas, como é o caso da nosa, medidas que permitan incentivar a provisión de prazas que se consideran de difícil cobertura. Nada máis. Muchas gracias, señor Balado. Por o grupo do BNG ten a palabra dona Iria Castro. Grazas, presidente. Moi ben, hola de novo. Ben, hai uns días vimos como o PP provincial escenificaba o gran agravio da sanidade pública aquí diante da Deputación. É curioso, sendo eles quen gobernan dende hai 15 anos. E por boca do seu voceiro, pero tan preocupados non estaban xe o domingo. En vez de facer, se non lles gustaba a manifestación de só sanidade pública, podían terse manifestado. Por outro lado, e pedindo xa a Sánchez todo iso, pero non o fixeron.
Preferiron seguir de paparota porque o que lles importa non é defender a sanidade pública. O que lles importa é defender a nefasta xestión do PP durante 15 anos na Xunta de Galiza. A súa nefasta xestión e a súa pouca credibilidade. Para comezar, están reciclando unha proposta que xa fixo que foi voceiro do PP no Parlamento Pedro Puy en 2023. E casualmente fixo estas declaracións despois dunha manifestación de SOS Sanidade Pública. Tanto lles molestan que é acción-reacción. E agora, como saben que é gravísimo que vostedes estean votando cada pouco tempo unha e outra vez en contra da sanidade pública, con honrosas excepcións aquí, deciden botarlle a culpa a Sánchez. Pero imos analizar esta sarta de mentiras, incongruencias e medias verdades. No informe Oferta e Necesidade de Especialistas Médicos 2021-2035, que teño aquí, non sei se o leron todo, pero di cousas bastante interesantes. Fala de que as medidas que propoñen vostedes son medidas curtopracistas, que a medio e longo prazo necesítanse outro tipo de medidas, como, por exemplo, mellorar as condicións de traballo. Non como fai a Xunta, cando decidiron ofertar contratos estables de 3 anos para todos os residentes que remataban a formación. 30 de 70 prazas. O primeiro erro, quizáis, foi chamarlle estable a un contrato de 3 anos, 3 míseros anos. Como non van fuxir os médicos de medicina familiar e comunitaria a urxencias ou a privada se sofren de forma continuada e dende hai anos sobrecarga de traballo, inestabilidade laboral e peores condicións contractuais? Pois é normal que escapen dunhas malas condicións. E agora vou desmentir outro bulo que dixo vostede na anterior exposición da anterior moción e que tamén está nesta exposición de motivos. O escaso número de prazas MIR. A ver, 2017, último ano de Rajoy gobernando, 98 prazas MIR para medicina familiar para Galicia. Desde que cambiou o goberno, 2018, 105, 2019, 134, 2020, 21, 142, 2022, 23 e 24, 207 prazas. Están en máximos históricos. Nunca tantas houbo, nunca tantas se deixaron de cubrir, porque as condicións laborais que proporciona o Sergas son malas, sen paliativos. Por moito que repita a mentira, señor Valado, que esta xa non é nin a primeira nin a segunda vez que yo escoito, non se vai convertir en realidade. En 2024 quedaron sen cubrir un 30% de prazas MIR aquí en Galiza en primeira volta. Somos a cuarta comunidade con máis vacantes. E iso significa que en Lugo, despois de 2 voltas, quedaron 16 prazas vacantes das 30 ofertadas. A provincia de Lugo perde con vostedes na Xunta e perde con vostedes na oposición. En Galiza o que temos é un problema de mala xestión de recursos humanos e de mala xestión do orzamento. E vostedes son os únicos que teñen as competencias en recursos humanos para mellorar incentivos e condicións laborais. No informe Oferta e Necesidade de Especialistas Médicos 2135 xa establecen que hai que ir a melloras salariais. Establecen unha táboa con componentes dun sistema de recompensa total, que está no punto 4.3, se o quere ler, señor Valado, donde fala de compensación laboral, seguridade e estabilidade, unha carga de traballo adecuada, etc. O que estamos vendo hoxe en día non é o resultado de Pedro Sánchez, é o resultado de 15 anos recortando en sanidade e maltratando as usuarias e as profesionais. Como, por exemplo, cando estableceron a posibilidade de reducir os complementos de productividade do salario por acumular máis de 4 días de lista de espera para unha consulta, sobre todo cando esta xente está cubrindo as baixas de outros compañeros que non se cubren. Cando case toda a provincia de Lugo está sin pediatra asignado e teñen que facer 1 hora e media ao aula, cando máis do 50% do personal de enfermería é temporal, eses son os grandes xestores. O PP é o gran xestor cando convertiu o Sergas na ETT máis grande. Diso teñen que presumir? Non. Ou, por exemplo, como se pode ver no recente concerto do Hospital Domínguez por 3,7 millóns en Pontevedra, mentres amplían Montecelo, seguramente para ter camas pechadas. Isto non é un problema de que non haxa médicos, que tamén, pero o problema é que o PP utiliza orzamento en sanidade pública para inflar de concertos á privada e despois non oferta unhas mellores condicións laborais aos médicos de aquí. Por iso non se cubren as prazas MIR, señor Valado. Por iso os máis de 300 estudantes de medicina prefiren non quedarse aquí e prefiren emigrar a outros países ou emigrar a outras comunidades. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Para o Grupo Socialista, ten a palabra don Pablo Rivera. Pois sí, un pouco o fío da moción anterior, que decía eu, cando vi esa foto do Partido Popular, decía, pero esa xentiña nin con GPS se orienta, porque, home, como acaba de recoñecer o propio Valado, se a Xunta ten as competencias, pois era ir un pouquiño máis abaixo, tampouco era andar tanto, e ojo, que nesa foto había médicos, o mellor viven moi ben, porque en termos xerais hai nos que viven mal. Eu volvo o de sempre. Decía o presidente,
Claro, a culpa será do cha-cha-cha. A min gustame máis a versión de Gabinete Galigari, que era un pouquiño máis movidiña. E digo movidiña porque, a ver, vostedes, díganme si ou non, levan dende o 2009 gobernando a Xunta de Galicia con maioría absoluta. Sí. Competencia en materia de sanidade da Xunta de Galicia. Sí. E logo, non dan feito chollo como vai isto. Porque eu non sei que lles está pasando, A parte, fíxense, para aqueles que non se deran conta, onde está tendo problemas o Partido Popular en Galicia? Na dependencia, xa la conselleira como unha aí a tope dicindo que a culpa é de que hai que cumplir o 50%, que é mentira, pero sale igual. A vivenda, tamén competencia do Estado. E ora a sanidade, competencia do Estado. Eu non sei, pero son igualitos que vos. Xa renegan do Estatuto de Autonomía, do Estado de Autonomía, é mellor pechar San Caetano, marchar pa casa, que goberne Pedro Sánchez, total vai levar a culpa igual, porque fan vostedes, home. Claro, decía, falando de datos, isto foi política que fan vostedes habitualmente. Agora voulles falar de datos, que vostedes nunca din. 1.100 prazas recortaron na atención primaria. Pecharon 900 camas hospitalarias. Xa lle dixen que 80% de Lugo non ten pediatra. Reduciron os recursos nos PACs, nos hospitais comarcais. Están a deixar os hospitais comarcais como cascalóns valeiros. E que fixeron para solucionar isto? Os médicos aproban o MIR, e cando aproban o MIR non se van a Asturias porque faga mellor tempo que en Galicia, que por aí anda. Nin se van a Castela León por as praias que teña Castela León. Vanse porque as condicións que lles ofrece o Sergas e a Xunta de Galicia son indignantes. Por eso se marchan. Non é un problema de Pedro Sánchez, é un problema do seu conselleiro, que para que, bueno, xa o nivel que temos. Vou non reproducir, non son moi desto, porque, como dice Palabrotas, eu son unha persona así bastante educada. Pero o noso conselleiro de Sanidade, o máximo representante da sanidade pública deste país, dixo o seguinte, textualmente, non digo palabrotas, repito, que la gente mayor no sabe de tecnología y una mierda, con perdón. La gente mayor maneja la app del Sergas que te cagas. Este é o nivel do noso conselleiro de Sanidade. Pero nun exercicio de frivolidade, por si o toque de rueda non lle chegara, a verdade que o tipo está facendo méritos para que o voten, todo hai que dicirlo, debe estar cansado da sanidade pública porque fai méritos de narices para que o largue. Pero esta frase é antolóxica, debería pasar, estou non reproducindo o que el dixo, dice: a saúde parece máis unha definición de orgasmo que outra cousa. Eu non sei o que entende este home por saúde e o que entende este home por orgasmo. Non sei se estará confundindo co termo gatillazo en vez de co do orgasmo, porque isto máis que un orgasmo, un gatillazo da sanidade pública e da cidadanía, os problemas que lle está xerando neste país. Miren, no ano 2019, xa o dixen antes, había un informe que advertía da crítica situación que estaba a vivir e a atravesar a sanidade pública, que necesitaba relevo xeneracional, que necesitaban investimento, pasar do 14 ao 25 como recomenda a propia Organización Mundial da Saúde. E que vixeron vostedes? Colleron o informe, meteron nun caixón. Non son de arrugar, son de meter en caixón. E despois foronse decocidos. E así estamos. E eu que digo? Volvo a repetilo, con isto xa remato. A ver, eu hasta ahora pensei que Vox era a única formación política que creía no Estado centralista e non creía nos estados de autonomía. Pero claro, vexo vostedes agora, que se a vivenda, Pedro Sánchez, que se a sanidade, Pedro Sánchez, que se, eu que sei, o color das sillas dos asientos da Diputación de Lugo, Pedro Sánchez. Pois logo marchen pa casa, porque de verdade que a súa aportación é nula. Moitas gracias, señor Rivera. Non se poña usted nervioso. Non parece que rompamos o vaso, despois temos que poñer outro. Bueno, dito eso, señor Balado, segundo turno. Gracias, presidente. Bueno, a mí chámame a atención as voltas que dan para non falar do punto de orde do día cando non lles interesa. As voltas que dan para non ter que reclamarlle ao Goberno Central algunhas das competencias que ten que
o que vimos nós pedir hoxe aquí, e é do que vimos a falar, falan de todo, que si Vox, que si tal, que terá que ver Vox con esta moción na que vimos a pedir que se apoie a estas peticións, unhas peticións concretas que ademais supoñen unha axilización importante de medidas para mellorar a atención primaria. Non falaron para nada dos puntos de acordo que tratamos, ni sequera os debaten, os puntos de acordo que figuran na moción. E por último, por riba, ainda tiro o micrófono, que iso xa é o colmo. O vaso. Bueno, pois imos falar dos puntos de acordo, que é o que nosotros vimos. Nosotros entendemos que son puntos importantes que permitirían melloras na atención primaria. O punto primeiro, o que pedimos, o de pedir a axilización dos procesos de homologación de títulos, non é unha petición deste grupo porque sí, é dicir, é algo que xa iniciou o Goberno no ano 2022, é o decreto 889 do ano 2022 que permitía axilizar trámites no proceso de homologación e que incluso o propio decreto decía que a solicitude de homologación se respostaría nun período máximo de 6 meses, porque non avanza o Goberno. Que interés teñen vostedes en que o Goberno non avance e non axilice ese proceso de homologación de títulos? Porque sería bon para todas as comunidades autónomas. A modificación do Estatuto Marco, que tamén o pedimos, para elevar ata os 72 anos a idade máxima de xubilación dos facultativos para o exercicio da profesión médica, pois parece moi lóxico, porque ademais foi o propio Goberno Central o que implantou o réxime de xubilación activa para que os facultativos se puderan xubilar, se querían, voluntario, aos 70 anos. Polo tanto, por que non se vai poder prorrogar aos 72 anos se ademais é unha medida lóxica e está sendo negociada co Ministerio de Sanidade? De verdade é tan difícil apoiar esta medida, esta proposta por parte do Grupo Socialista ou do Bloque Nacionalista Galego? Faise tan difícil apoiar esta petición. En canto a medida consistente en acelerar a especialidade de médico de urxencias, é unha medida avalada por un real decreto promulgado polo Goberno Socialista. Isto non é ningún invento, pero é que ademais hai máis de 10.000 facultativos que fixeron esta reivindicación en moitas ocasións. E fixérona e firmaron e pedírona por escrito porque efectivamente querían que se impedise a fuga hacia esta especialidade de profesionais da atención primaria. Non é que se vayan polas pésimas condicións, como dice o Bloque Nacionalista Galego, non, é que se ti queres ser médico de urxencias é lóxico que teñas unha formación mínima, como establece o decreto, de polo menos 4 anos, é dicir, que señas un verdadeiro especialista, que é o que se persigue. E por último, o que pedimos... Nada máis. Turno de peche ainda. Moitas gracias. Dona Iria. Gracias. Mire, estamos falando da escaseza de médicos de atención primaria. O punto número 22, aquí, do informe que mencionan vostedes, di que a atención primaria se configura como un problema esencial, bla, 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 bla. Para cubrir, es preciso, no basta con convocar máis plazas MIR ou homologar máis títulos extranjeros, es preciso un plan de incentivos dirigido a la medicina familiar y comunitaria e considere los 13 componentes de la recompensa total. Tabla 3, mirar. Dixen yo antes, non é algo que digamos nacionalistas, é algo que está nese informe que vostedes citan na súa exposición de motivos. Miren, outro día no famoso vídeo, o seu voceiro dixo que a Xunta de Galiza fixo todo o que estaba nas súas mans, chegando a cubrir prazas sen ningún tipo de oposición, pero non hai máis. E realmente aquí o compañeiro Amejide titubeaba porque sabía que o que dixo foi unha tremenda trola. Non pode facer máis nada o PP en 15 anos de goberno, non pode mellorar as condicións salariais, non poden facer unha planificación a medio prazo de necesidades sabendo a idade media das persoas en activo. Iso sí que pode facer, iso non ten que facer Pedro Sánchez. Outra idea que lle vou dar para que poidan facer dende a Xunta de Galiza, ter un orzamento digno. É certo que a partida de sanidade é a que máis orzamento ten, 5.123 millóns de euros, pero tamén é certo que ten unha suba pírrica dende 2024, un 0,93%. Dicía antes o compañeiro Amejide que a inflación sube un 8%. Ben, pois o orzamento da Xunta en sanidade non sube nin un 1%. E voulle dar os datos do bipartito de 2009, pero ca inflación, para que vostede se sitúe. Ca inflación, en 2019 investíanse 5.000 millóns de euros en sanidade, así que vostedes, a día de hoxe, en 2025, só invisten 213 millóns máis co bipartito. Esas son as vergonzas do PP, que non invisten no prioritario e prefiren seguir mercadeando ca nosa sanidade. E vou citar tamén ao señor Balado, que dicía outro día que estaban fartos de ver mocións de PSOE e BNG sobre a sanidade.
A min do que me farta é facelas, señor Balado, e vostede do que debería estar farto é de que o timen cando lle din dende o seu partido que o consultorio de Castro vai estar aberto. Diso debería estar farto, ou de escoitar como se mofaba a señora amigo na Comisión Quinta das familias que ian queixarse da falta de pediatra nos 3 concellos. E de moitas cousas máis debería estar farto, como a xente de Folgoso e de Seoane que se teñen que enterar por un papeliño como que enseñaba antes o meu compañero de cando teñen médico. Diso debería estar falto. Ou de que lle sigan mentindo unha outra vez os veciños de Doiras de se vai a ver médico no consultorio. Pero ademais disto non é só nós, non dicimos só isto nós. O Consello Técnico da Atención Primaria de Galicia publicaba varias medidas para implementar e mellorar a atención primaria, que son as medidas que poden ver na nosa enmenda. Entre elas está aumentar os recursos ata o 25% do orzamento, tal e como propuxo o BNG, mellorar a capacidade resolutiva e ampliar plantillas, ter un plan de choque para a atención primaria de 200 millóns de euros para poder implementar cambios profundos en toda a xestión. Porque non chega que veñan médicos 2 anos e se vayan a outro sitio. Hai que facer cambios profundos. Por exemplo, máis cousas como mellorar a accesibilidade dos centros, garantir a consulta en 48 horas, pôr en marcha programas de educación sanitaria, etc. Pídolles que lean a emenda e que a teñan en conta. Grazas. Muchas gracias, dona Iria. Señor Rivera. Sí, decía o señor Balado, falaba de fugas, e de fugas é mellor non falar, porque o Partido Popular tamén ten unhas cantas. A ver, levamos, de verdade, eu sei que ten que defender, estas de sanidade sempre lle tocan a él, e, bueno, pois dentro do que é a súa ideoloxía o defende ben, pero se un vai á realidade, home, dende o 2009 levades gobernando a Xunta de Galicia e sempre presumides, con razón, porque os datos son, iso é evidenciable, que tedes unha maioría absoluta, pero eu, a ollos do que eu vexo todos os días, e corríxame se me equivoco algún dos aquí presentes, a sanidade pública non mellorou nos últimos anos. Polo tanto, como diría Rajoy de perogrullo, o que non mellora empeora. É así. E a situación da sanidade pública, en calquera sitio que se preste, está moito peor que hai 15 anos. 15 anos nos que vostedes tuveron tempo de solventar, de arranxar, de apostar por un relevo xeneracional que sabían que iba a ser unha necesidade. Isto xa se avisou hai moito tempo. Claro, por que marchan os que aproban o MIR? Pois marchan porque non teñen unhas condicións boas. Incluso no rural se poden ofrecer condicións boas, como se ofrecen outras comunidades autónomas como Asturias, que xa non digo por a cor política, ou Castela e León. Marchan para aí. Pero, a ver, hai que ser serios, non poden montar todo este Cristo para botarlle a culpa a Pedro Sánchez, porque eu supoño que alguén yo creerá, pero eu non. Eu de verdade que non yo creo porque non ten unha argumentación o suficientemente sólida para crelo, porque quen pecharon as camas non foi Pedro Sánchez, quen reduciu especialistas non foi Pedro Sánchez, quen reduciu... Eu digo mesmo, son un pouco pesadiño, pero as evidencias me remito, non? Eu creo que, no fondo, pois, a realidade é que, xa o dixen antes, cando non se dá feito o chollo, moitas veces, isto como aquel que recorda está facendo o chollo e dice no, bueno, isto así non se... Bueno, pois a culpa a culpa outra arreglamos, e vostedes fan así as cousas. A culpa sempre é dos demais. Entonces digo, claro, sacamos a Vox porque co tema da sanidade é inevitable. Cada vez escoran máis para aí. Por unha cousa que a min sí que me parece que se teñen que facerse mirar, porque cando alguén este reivindicando un servicio público como esta sanidade, deixen de facerse mazones e estar comiendo e celebrando paparotas a costa dunha necesidade que teñen moitos veciños e veciñas que a sanidade pública. Por eso digo que máis ou menos se parecen a Vox, porque Mazón pactou con Vox, e Mazón, cando se estaba producindo a riada, estaba disfrutando dunha deliciosa comida. Non vou a decir en compañía de quen. Gracias, señor Rivera. Agora pecha usted o debate, señor Balado. Gracias, presidente. Bueno, simplemente para rematar e para concluir o que antes iba a decir. Bueno, señora Castro, o que dixo a señora Meijide de que Galicia fixera o que puido como moitas comunidades autónomas é certo, e hai que entendelo no sentido de que cando unha comunidade autónoma forma o 100% dos especialistas que se lle acreditan e xa non ten médicos nas listas de contratación, non se lle poden pedir máis, porque non ten de onde sacalos. E iso pasou
e pasa cos pediatras. As listas de pediatría están vacías. Se lle asignan 100 pediatras e formou os 100 e xa nas listas de contratación non ten máis, dígame vostede que milagre vai facer unha comunidade autónoma para ter máis pediatras. Por dicirlle algo. Por lo tanto, eu creo que é unha proposta moi seria, moi coherente, moi superficial, señor Rivera, educado e correcto, para que imos a dicir o contrario, pero vostede foi moi superficial e non quixo falar dos temas, non entrou no fondo desta cuestión, e a min gustaríame debatir con xente que estudie o tema e que analice o fondo da cuestión, se as propostas e as peticións son boas ou son malas, pero bueno, en calquera caso pedimoslle o apoio porque entendemos que son propostas coherentes. Gracias, presidente. Moitas gracias, señor Balado. Pues sometemos a votación esta proposta do Grupo Popular. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 12, en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 10, tamén unha moción do Grupo Provincial Popular para exixir ao equipo de goberno da Diputación que estableza que os precios das prazas do centro residencial e de día comarcal de Becerreá sexan iguais aos fixados para o resto de centros de atención a maiores da rede provincial. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa dos Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente don Efrén Castro Caloto, dos señores deputados e diputadas dona María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e don Carlos López López, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde informar favorablemente a moción presentada e leválo a pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. E agora, para expoñer esa iniciativa, ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Dicía estes días, nun artigo de opinión, unha carta, ou como queiramos chamar os medios de comunicación, a súa nova asesora para a presidencia, que non todos somos iguais. Nesta Diputación estou de acordo con ela, totalmente de acordo con ela. Nesta Diputación, por desgracia, non todos somos iguais. Eso é certo, eso é certo. Creo que atraicionou o subconsciente cando escolleu ese titular para a carta, porque dixo exactamente o seu leitmotiv, a súa forma de entender a política provincial, ao menos. Para vostedes hai veciños de primeira e veciños de segunda. En esa carta, precisamente, ese titular reflexa perfectamente esa política ou esa forma que teñen de entender a provincia de Lugo. Por tanto, é triste, pero temos que pedir algo tan simple aquí como o trato igualitario aos 67 concellos ante un goberno que só quere marxinar, que só quere dividir, que só quere separar e diferenciar. Hoxe, polo menos é certo que un cargo de confianza de presidencia de Tomé, pois dixo no titular da súa carta a realidade máis grande que se dixo nesta provincia. Non todos somos iguales. Para esta Diputación, non. Dicío xa no seu día o señor Rivera, cando se lle escapou dicir que, claro, que aquí hai veciños e veciños do PP. Esta inflexión fíxoa, así literalmente. Por tanto, veciños e veciños do PP. Neste caso, no de Becerra, creo que non é así, pero bueno, agardo as súas explicacións. Non se preocupe, non ten tempo vostede para explayarse, non se preocupe. 18 convenios asinados para a construción dos centros de atención a maiores. Dos 18 convenios, 9 están xa executados e en marcha. Casualmente, as 9 se puxeron en marcha en concellos gobernados polo Partido Socialista ou polo Bloque Nacionalista Galego. Casualidades? Non. Volvo ao titular de antes. Non todos somos iguais. Para a Diputación, non. Confirmo o que dice a señora Loureiro. As que están en marcha ou que moveron algún papel para poñelas en marcha nos vindeiros anos tamén coincide, casualmente, que son de alcaldes ou de concellos gobernados polo Partido Socialista ou o BNG. Non todos somos iguais. Para o Partido Socialista e o BNG, non. E o caso de Becerrea é un caso moi claro, moi evidente. En 2016 se asinaron un convenio, 5.415.000 euros, dos cales houve unha baixa, unha vez se contrata a execución, 1.318.000 euros, comprometido a invertila ou reinvertila no equipamento desa residencia, non se fixo. E aí eu creo que, se non me equivoco, o alcalde e presidente da Diputación, casualmente eran tamén da color política socialista,
A construción rematou hai 3 anos, algún dos actores de aquel momento xa non está, a maioría ou unha parte deles tamén siguen, algún cambiou a camiseta, eso é certo, probablemente tamén teña algo que ver con o trato que lle dispensa a presidencia da Diputación, pero a realidade é que a residencia sigue pechada. Culparon a Xunta, culparon a todo o mundo de que estivese pechada, pero evidentemente aquí o único responsable é a Diputación Provincial. E dicía que cambiaron os actores, pero aquí siguen dúas personas que siguen ostentando postos de máxima responsabilidade, a señora García Porto ou o señor Rivera, máis dereita e esquerda do presidente Tomé. Así que vostede, señor Tomé, e eu non estábamos nesta negociación, eso é certo. Pero si os seus alfiles políticos, os mesmos que firmaron e asinaron todos os papeles e aprobaron e levantaron a man cada vez que era necesario aprobar algo para a residencia de Becerreá. Por tanto, decía o señor Rivera antes que a culpa é dos demais. Home, nesto non poderá votar yo outro, porque vostede era un dos membros, pero noutra pirueta política das que nos ten acostumbrados, vostede que firmou, que avalou, que levantou a man cada vez que había que facer algún trámite vinculado á apertura da residencia de Becerreá, hai uns días díxonos que non era o seu modelo. Que vostede que levantou a man durante todos estes anos, porque estaba aquí, o señor Tomé e eu non, pero vostede sí. E agora resulta que se equivocou, que a levantou durante tantos anos sin darse conta que ese non era o seu modelo. Ou lee poucos papeles ou ton menos credibilidade da que todavía considero que ten, que é pouca. E o único certo é que non todos somos iguais, como decía a señora Loureiro, porque un veciño de Navia paga 1.390, un de Meira paga 1.390, un de Rivas de Sil paga 1.390 euros se é dependente, e un veciño de Becerreá propoñen que pague 2.200 euros. Evidentemente, con isto queda perfectamente acreditado que di a nova asesora de presidencia: non todos somos iguais. Para a Diputación de Lugo, non. Moitas gracias, don Antonio. Ahora, para o Grupo Socialista, ten a palabra precisamente quen usted citaba, don Pablo Rivera. Casi por alusión, se non son a man esquerda ou dereita, dame un pouco igual, pero vamos a bailar, señor Ameijide. Vamos a deixalos retratado, pouquiño a pouco. Porque vostede falaba de algúns que non están, pero outras siguen, e foron das que mecían la cuna. Sabe quen digo? A dos anónimos. E, por certo, non lle faga moito caso, que vostede eu sei que ten pensamento propio. E como lle siga facendo caso e o siga desplazando así a dereita no Salón de Plenos de Lugo, xa lle dixen ao señor Poia, non me equivoquei, vai acabar fora. Entonces, esta vergonza, esta moción é unha auténtica vergoña. E non todos somos iguais. É unha moción miserable. A min recórdame o protagonista da novela de Víctor Hugo, Los Miserables, o Thénardier, que aproveitábase moito do sufrimento alleo. Mire, vostede e eu tuvemos a fortuna de estudiar nunha universidade pública. Todo se ha dito gracias ao progresismo, porque se non houbera progresismo, mellor vostede estudiaba e eu non. Pero o que debemos ter son distintos profesores, porque o que non é de recibo, é que vostede, concretamente, o Partido Popular, xunto con algún acólito que teñen por aí, se sirvan do sofrimento alleo, especialmente dos máis vulnerables, para mentilos, para engañalos, non teñen límites. Escórnanse por un puñado de votos. De verdad, nunca vin a ninguén escornarse por un puñado de votos. Vostedes que levan 15 anos gobernando na Xunta de Galicia, igual que pasa ca sanidade, tampouco teñen nada que ver en residencias. 15 anos sin facer unha soa residencia pública nesta provincia. Xa sei que é bastante manido isto, pero é verdade. O outro día escuitei un termo co que os vou a bautizar a partir da hora. Son uns xerocapitalistas. A maior definición do Partido Popular de Galicia é que son uns xerontocapitalistas. Fan negocios cos maiores. Abandonaron os nosos avós, os nosos pais, durante 15 anos nesta provincia e agora cree vostede que ven aquí a pedirlle á Diputación que si los precios, que si non sei que. Mire, é un mentiroso, porque debera saber que os prezos os fixa a adxudicación do contrato cando se licite, non o que vostede di. Ojalá a xente de Becerreá está vendo isto. Non os que veñen habitualmente, sino os que realmente teñen esa necesidade, porque se darán conta das mentiras do Partido Popular e das súas concretamente. Vostede minte deliberadamente e le importa 3 pimientos. O sea, que non me faga rir, señora Meijide,
que aquí, pois ese señor que está ali sentado, e o que lle fala, xunto con meus compañeros do equipo de goberno, levamos abertas 9 residencias. Iba a traer un cartelón, pero era moi grande, non collía. E vamos a seguir abríndoas, que ninguén se equivoque. O Partido Popular, canto máis se retrasa a apertura da residencia de Becerreá, mellor. Como diría Rajoy, cuanto peor, mejor. E todos o sabemos. Pasa que, bueno, podo entender que haya xente a que o señor Ameijide lle colen as súas mentiras, pero a min non. E tamén lles digo, cora que andan en recollida bueno, non era de firmas, de alegacións, non fagan como noutras ocasións que nas propiedades, se deciden prepararlas a terceiros, non fagan como noutras ocasións onde nas propiedades dos documentos de Word quiten o nome do autor, porque senón sábese quen é. E a verdade é que ese é o nivel que ten o Partido Popular neste grupo provincial. A realidade é que este goberno viu máis residencias que abriron vostedes nos últimos 15 anos e que son uns demagogos. A min vénseme á cabeza esta frase de Castelao de que o que non sabe a onde vai non chega nunca. E vostedes non teñen nin idea, porque esa residencia vais a abrir e acabouselles o conto, por eso non lles interesa abrila. E por eso lles planteo esta emenda, que sería o razonable se vostede exercera o pensamento propio que estou seguro que ten e non o de Elena Candia. Estou seguro que sería capaz de presentar esta moción, de concertar plazas públicas na residencia de Becerreá, se tanto lle preocupan os precios. Se tanto lle preocupan os precios, incluso pode preguntarlle se teño ou non teño razón o seu compañeiro Valado, que quen fixe o precio é o precio de licitación, non é o precio dun estudio de viabilidade. Pero claro, non ten ni idea. Despois tiña que puntualizar aquí algunha cousa que teño 30 segundos. En Ribadeo goberna o Partido Popular e creo que o trato é perfectamente correcto. Pasa que vostede non se entera. E outra cousa moi importante, eu levantei a man para esa residencia, pero levanteina para a súa construción, claro que sí, igual que moitos do Partido Popular. Pero o modelo de xestión eu non a levantei. Que se entere vostede e os de Becerreá que andan dicindo eso. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Por o grupo do BNG ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, falaba vostede, señora Meijide, de diferencias. Voulle tratar de ser didáctico, xa sei que non lles gusta, pero a veces é bo nas intervencións. Mire, a primeira diferencia que hai é que vostedes, o Partido Popular, e naquel momento o alcalde, e que sigue sendo o alcalde de Becerreá, que vostede tildou de que cambiara a camiseta, bueno, eso en política chamase un trásfuga, pero vostede evitou dicilo, decidiron que a residencia de Becerreá fora distinta a todas as demás, que fixo a Diputación de Lugo, e iso é achacable a un acordo, daqueles acordos tan bons que tiñan entre vostedes e o señor Martínez. Esa é a realidade e é a gran diferencia. Por eso hubo que facer cousas distintas, porque é unha residencia que non se parece en nada ás outras. Ben, os números que saen aí, xa lle explicou o señor Rivera, é un estudio económico-financeiro, que o que di a lei do que hai que partir. E a realidade é que ese modelo pois é moito máis caro de soster que outros. Moito máis caro de soster. De feito, vostedes deberían non saber. Costanlles os concertos que teñen con as residencias privadas 1.000 euros de media máis que as prazas 100% públicas. Son datos que dan vostedes. Por lo tanto, debería saber que as macroresidencias son máis caras que as outras, pero a culpa dese modelo diferente é do Partido Popular e o señor Martínez. Decidiron na extinta Suplusa, decidiron que querían unha macroresidencia para Becerreá. Eso sí, queríanla, pero sin modelo de como xestionala, nin que vai pasar con ela, e máis claro, sin ningún interés de aportar nin un só euro. Voulle seguir sendo didáctico. O interés que ten o Partido Popular porque os veciños e veciñas de Becerreá teñan unha ou outra taxa ou canon para a residencia ou un canon máis baixo é cero. E poden dicir, eso é subjetivo, dice vostede, señor Castro, dice o BNG, pero mire, voulle facer unha conta. A Xunta de Galiza ten o 100% das competencias en servicios sociais e ten moitos fondos para servicios sociais. Sabes canto destina para a residencia de Becerreá e para as demais dos centros da Diputación de Lugo? Cero. 0 euros aportados para o CAN de Becerreá. 100% das competencias
e 0 euros aportados. Eso é o que lles preocupa. Pero claro, despois, investigando en cousas, pois digo, que curioso, mire, de cada 10 prazas que oferta públicas a Xunta de Galiza, 8 están concertadas con outros centros. Bueno, sigamos tirando deses datos. Resulta que na provincia de Lugo, de todas as residencias que hai públicas que non son da Xunta de Galiza, concerta 0 plazas. 0 plazas nas da Diputación de Lugo, 0 plazas na do Concello de Sarria, 0 plazas na do Concello de Foz, 0. Vostedes colaborar en algo que sea público e que teñan as competencias, non. Explíqueme por qué. Eu son de Sarria, xa non lle vou poñer de exemplo as da Diputación. A min chámame moita atención que con Sarria convenin 0 plazas e haxa centros moi cercanos privados nos que teñen un convenio que durante 25 anos van concertar o 80% das plazas que ofertan. Home, eu como cidadano de Sarria sí que me sinto moi discriminado por a Xunta de Galiza, porque os de Sarria temos que manter unha residencia na que a Xunta de Galicia aporta 0. E para as de Becerrea o mismo, levan riéndose deles todo o tempo. Primeiro dicindolles que os que van facer a residencia non a van facer, e agora veñen aquí con esta pantomima. Home, sería fiable, sería para sentarse a falar, é dicir, pois sí que lles preocupa a economía da comarca de Becerrea. Si veñen cunha proposta e vámonos sentar ca Conselleira de Servicios Sociais a ver o que pode aportar a Xunta de Galiza. E é máis, diferencias, que esa sí que xa é para o colmo da discriminación con Lugo. Un mira a prensa e sale a Conselleira dicindo que na Diputación da Coruña, oye, con o futuro modelo da Diputación da Coruña, aí sí que vai concertar plazas. E cos de Lugo, non. E ven vostede e empeza a súa intervención dicindo que hai cidadáns de primeira e de segunda. Home, pois para o Partido Popular está claro, non só por este caso, pero por outros moitos, que unhas son os cidadáns da Cornisa Atlántica e outros da provincia de Lugo que nin merecemos nada, nin nos van dar nada. Gracias, don Efrén. Segundo turno, señora Mejide. Señor Rivera, estudiamos efectivamente nunha universidade pública, pero non gracias a un goberno progresista. En tal caso, gracias a Paco Cacharro, expresidente desta Diputación, porque eu estudiei na Universidade de Lugo, e a don Manuel Fraga, que foron os grandes impulsores desa universidade. Si lle dá igual, si lle dá igual. Pero, bueno, vostede arróguese méritos que non ten, como outras veces fai con outras cousas. Claro que afirmo que van a pagar 1.750 euros a tarifa base general autónoma e a tarifa base general de dependente 2.200, porque non o digo eu, é que o cálculo no que se vai a basear, presumiblemente, o pliego no que van a licitar esa residencia, pon ese dato. Pero que non o inventei eu. Isto aprobaron vostedes fai un mes neste mesmo salón de plenos. Publicaron o día 7 deste mes no boletín oficial da provincia. É que non o digo eu, é que dixeron vostedes. O único que non me quedou claro hoxe aquí é se van a apostar pola igualdade na provincia ou non. Se van a considerar que todos os veciños que vayan a unha residencia pagada con fondos da Diputación Provincial deben pagar o mesmo, ou se vai haber 9 residencias cun coste, cunha tarifa por usuario e cunha tarifa distinta. Porque non lles caiben o alcalde, porque non lles gustan os veciños, ou, bueno, pues por calquera motivo nos que vostede escolla. Porque o señor Rivera dice que non é o modelo da Diputación. Oiga, pero é que vostede aprobou o inicio, firmaron o convenio entre o PSOE da Diputación e o PSOE de Becerrea, aprobaron os pliegos, aprobaron o proxecto, anunciaron infinidade de roldas de prensa, apertura, construcción, todo tipo de tramitacións, e hoxe resulta que por arte de virlo que non é. Hoxe non é o modelo. Era un despiste. Todo isto que fixo durante estes anos, pois aí despistáronse. A única realidade, señor Rivera, é que un veciño que queira ir á residencia comarcal de Becerrea, se abren nas condicións que vostedes anunciaron e publicaron no boletín oficial da provincia, pagará un 60% máis, 810 euros máis cada mes, que se vai 10 kilómetros máis para adiante e chega a Pedrafita ou un pouco máis hacia lá e vai a Navia de Suarna a pagar tamén 1.390. Pois, oiga, o noso que pedimos aquí e repetimos é que se pague exactamente o mesmo en todas as residencias da rede provincial de residencias, pero que parécenos algo tan simple
é tan imposible de estar en contra que non entendo que faga ese tipo de regates ou, como queira decir, políticos para poder negarse a contestar esa obviedade, que todos debemos pagar o mismo, porque, por desgracia, se non, farán boas esas declaracións que decía desa nova asesora de presidencia, que non todos somos iguais. Para o PSOE e para o BNG non todos somos iguais nesta provincia. E se queren concertar plazas, evidentemente saben os trámites que deben facer, ou se non, chamen o señor Formoso que lles explique. Moitas gracias, señora Mejide. Señor Rivera, seu turno. Pois vamos allá. Veciños e veciñas de Becerreá, vamos a retratar o Partido Popular, o da igualdade para os veciños de Becerreá, pero non o da igualdade pos veciños de Baralla, non a igualdade pos veciños de Paradela, non a igualdade pos veciños de Castro de Rei, non a igualdade pos veciños do Vicedo. Esos son vostedes, a doble vara de medir do Partido Popular. Falábamos de... Vostede reproduce unha cousa que eu non dixen, debería ir á acta e revisala, pero o seu xa é de truco, porque fa unha reunión, vino na nota de prensa, e non sei se o dixo vostede ou o pasaron os que ya escriben. Nesa reunión estaba o Partido Popular con militantes e membros da plataforma, xa non se cortan, pa diante todo, xa todo ali, vaya, bate que bate chocolate, vaya mayonesa montaron ali. E claro, para falar de los precios, sí, pois o alcalde que tiña a esquerda ten unha residencia que acaba de subir os precios gestionada por a Fundación San Rosendo con precios para dependentes de máis de 2.000 euros. A alcaldesa de Paradela acaba de licitar por 2.000 e vai quedar deserto. O do Vicedo acaba de licitar o centro de día por máis de 1.000 eurazos o centro de día. E dice que a empresa despois xa se encargará de aminorar falando ca Xunta as cargas, que é o que lle estou pedindo eu aquí. Pero o máis increíble de todo isto, e o que a mí me preocupa, eu non sei se o señor Balado quere ausentarse, que acaba de licitar a súa residencia que quedou deserta, a xestión da súa residencia nos precios exactamente moi parecidos, arriba e abaixo, e vai ter que subilos, porque entonces, de que igualdade me está falando vostede, señora Meijide? De que igualdade? Isto se desmonta, por si só estas cousas hai que telas preparadiñas, porque senón un mira un pouco e dice, pero de que igualdade me está falando? O sea, para falar desto hai que falar con un pouco de propiedade. Porque despois tamén, agora me dirixo aos veciños de Becerreá, para que vexan as artimañas que trae aquí. Concello de Becerreá, presenta outro día un escrito para acceder á documentación a que teñen vostedes, pareceme ben, xurídicamente non teño ningún problema. Pero a xente de Becerreá debe de saber que na última frase o Concello de Becerreá insta a entidade provincial a reiniciar o cómputo dos prazos de información pública de 30 días sinalados. É dicir, que xa, por non poñer, o seu alcalde non sabía nin que facía falta un centro de transformación. Estános pedindo que retrasemos un mes máis a apertura da residencia. Pero isto, de que guindo caeron? Isto non hai. Mire, como diría Lincoln, poden engañar a todo mundo algún tempo, poden engañar a algún todo o tempo, pero a miña xa non nos engañan. Isto é unha maniobra política del Partido Popular clara, en Becerreá, punto pelota. O resto, pois, de verdad que me motiva moito que me traiga estas... Ojalá as traigan todos os plenos, porque sigan con isto, que as residencias, porque é moi motivador, vendo que o Partido Popular sabe que hai unha administración que traballa, que defende os maiores desta provincia e que fai visitas ás residencias que temos, porque as da Xunta non poden ir. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Señor Castro. Gracias, señor presidente. Ben, señora Meijide, vostede rematou como sabe rematar así con esa brote, pero mira, é unha falta de respeto que diga que si alguén quere plazas concertadas, que aprenda. Mire, eu digo, son de Sarria e en Sarria levamos con a residencia pública moitos anos máis e nunca, gobernara quen gobernara en Sarria, hubo unha praza concertada. E iso é porque só concertan co privado. E voulle dicir porque só concertan co privado. O mellor me pode chamar mal pensar. O mellor é por esas portas xiratorias, o mellor é por esos amiguitos que hai, que sempre preferimos, bueno, pois darlle ganancia aos amigos e os que fan negocio con a bellez desta provincia. Esa é a realidade. Porque, senón, vostede estaría defendendo que a Xunta de Galiza invertira nos centros de atención a maiores non só no de Becerreá, en todos os demais da Diputación. Porque, mire,
Xa, o mellor lle molesta o das prazas concertadas, pero mire, aporten diñeiro para o can de BCRA e esa conta do estudio económico financiero vai baixar. Vamos poñer unha cantidade ben pequena para que aporte a Diputación. Poñan 2 ou 3 millóns de euros para o centro de maiores da residencia de BCRA e vemos como baixa esa conta do estudio económico financiero. Eso non lles interesa. Só lles interesa a desigualdade por todos os lados e despois engañar os veciños. Porque a realidade, e hasta, mire, hasta creo que foi algún membro do Partido Popular que dixo que se un tiña un coche máis grande lle costaba máis que un coche pequeno. Vostedes e o alcalde de Becerreá decidiron ir por un modelo diferente. E o que sae no estudio económico financiero, ese é o coste. O que chegarán a pagar os usuarios e usuarias está por ver. Pero a realidade do que costa manter o Centro de Atención a Maiores de Becerreá é o que sale dese estudio, porque senón debatirían eses números. E esa é unha realidade da que hai que partir. Despois veremos, decía o señor Rivera, a licitación, eu que son ingenuo ainda, espero que a Xunta aporte algo e baixe esa cifra. Pero eso eu creo que é misión imposible. E claro, se partiran de aí, mira, se nos exigiran a nos algo, pero lle reclamaran os que teñen as competencias que colaboraran económicamente, bueno, pois seguramente poderamos chegar a un acordo, ou se votan a favor da emenda que lles presentamos, pois aí sería creíble, aí empezaría a creerme que ao mellor lles preocupa algo os veciños de Becerreá, pero non lles preocupa nada. Vostedes só queren, bueno, desgastar este goberno, facer política barata e eludir as súas competencias, que só lles interesan cando son de outros, ou cando lles valen para... porque na moción anterior as competencias eran intocables. Agora xa, as competencias danlle igual. Aporten diñeiro para o Centro de Atención a Maiores de Becerreá e empezarán a ser creíbles. Moitas gracias. Bueno, turno para finalizar o debate desta moción. Moitas gracias, presidente. Se eres veciño de Castroverde, de Fonsagrada, de Meira, de Navia, de Pedrafita, de Pol, de Ribadeo, de Rivas de Silou, de Trabada, vas a poder pagar 1.390 euros por a túa residencia porque para a Diputación é o coste por plaza. Agora, se eres veciño de Becerreá ou eres usuario da futura residencia de Becerreá, está claro que para ti ese modelo non vale. Está claro que para ese futuro usuario o coste vai a ser outro, porque dice o señor Rivera que o que vale para os outros 9 CAM ou para os outros 9 centros de atención a maiores non vale para Becerreá. Nós o único que pedimos é que este equipo de goberno estableza e garanta que os prezos dos servicios prestados aos futuros usuarios do centro de día residencial e comarcal de Becerreá sexan os mesmos que os do resto de centros de atención a maiores da rede de centros construídos ou co cofinanciamento da institución provincial. Parecenos xusto, parecenos evidentemente o que hai que facer e o contrario é deixar claro que para o PSOE e o BNG non todos somos iguais. Gracias, don Antonio. Antes de pasar a votación, só unha aclaración. O centro de Becerreá non é comarcal. Repito, non é comarcal por moito que vostedes digan que é comarcal. Porque cando se decidiu, se acordou pola Diputación de Lugo xa fai anos, crear as redes de residencias eran municipales e nadie as cambiou. Municipales. Por lo tanto, non sigan dicindo, podenlle poñer Pepe chamándose Antonio, dá igual. É unha residencia municipal. E se fora comarcal, non tendría sentido nun radio tan pequeno ter Pedrafita, ter Navia e a próxima de Cervantes. Por tanto, non. Iso é unha faraonada de alguén, e se alguén lle ten pleitesía aos faraós, allá ustedes. Esa é unha residencia municipal de Becerreá. Non é unha residencia comarcal. Só esa aclaración. Porque nadie cambiou o acordo inicial de crear redes de residencias municipales. Pues, tanto se non se cambiou, sigue sendo municipal. Ben, dito eso, sometemos a votación a proposta do Partido Popular en relación con a residencia de Becerreá. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 12, en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada esta moción. Ben, antes de pasar á parte de control e fiscalización,
Hai unha moción de urxencia presentada polo Grupo Popular sobre o alleamento de fincas adquiridas en Antas de Ulla para o desenvolvemento dun parque industrial. Por lo que teño entendido, esta iniciativa, a ausencia da iniciativa, a vai a defender don Javier Varela, pero advertirlles a todos que van a ter un minuto cada voceiro para a defensa a favor ou en contra, pero como xa ten pasado alguna vez máis, aquí non se está debatindo a moción. Aquí debátese a urgencia, non a moción. A moción non se debate aquí. Porque senón habría que, vamos a supoñer que se aprobara, habría que debatir dúas veces a mesma cousa. Aquí o que se vai é defender a urxencia desta proposta. Por tanto, deño un minuto a don Javier Varela para defender a urxencia desta moción. Sí, ten a palabra. Escoítaseme así. Moi ben. Coa venia, presidente, aproveitarei un minuto resumindo. A urxencia da presente moción ven motivada pola necesidade inaprazable de paralizar este procedimento xa iniciado, pois entendemos que estas fincas deben adicarse ao seu destino inicial, isto é, o desenvolvemento dun parque empresarial. A moción non pode ser incluída na orden do día debido aos prazos exixidos por Presidencia para a presentación do asunto do Pleno. É por ese motivo polo que se presenta a moción por razón de urxencia, tendo en conta os prazos de expediente de allamento, publicado na plataforma de contratación do sector público, o día 19 do 25, que establece os prazos correspondentes ata o día 4 de abril. Ben, xa para resumir, en caso de non ser aprobada a urxencia, non sería posible tratar esta moción no próximo pleno ordinario, xa que o obxecto da mesma tería decaído o día 4 de abril. En consecuencia, e ao considerar este grupo que existen razóns de interese público que justifican a urxencia, solicitamos a aproba mesma e se incorpore a moción á presente sesión. Moitas gracias, don Javier. Para fixar a posición do Grupo Socialista, ten a palabra don Pablo Rivera. O Grupo Socialista urxente nada, porque isto foi a Xunta de Goberno do día 14, por tanto consideramos máis que tempo de sobra para poder presentar esta moción en forma no pleno ordenario. Todo hai que decir, de todas formas, que a solicitude fixo vostede mesmo desa cesión, e o que, unha vez recibida, se decide que vostede non nos recibe o Goberno actual, e decide que se ten que utilizar para outras cousas. Eu creo que o que vostede lle pasa, señor deputado, é que fala vostede na súa moción de xiro copernicano. Sinceramente, eu creo que iso é o que pasou. É dicir, que en esencia, ese xiro copernicano é que vostede pasou de ser a Terra pasou de ser o centro do universo a ser un planeta máis que xira en torno ao Sol. E iso podeme pasar a min, nadie está libre deso, pero eu creo que iso é un proceso de irlo asumindo e, sobre todo, de respetar a autonomía do goberno local e non en tratar de interferir a través de outras administracións. Gracias. Gracias. Para fixar a posición do Grupo de BNG, ten a palabra don Efrén. Ben, pois o Grupo Popular tiña dous mocións a súa disposición ordinarias para presentar, decidiu darlle prioridades a outros temas, entendible, e cada grupo decide o que trae este pleno, pero xa non é o primeiro intento de traer tres mocións metendo unha por vía de ausencia, o sea que podían perfectamente, e incluso falan de plazos, incluso se ten feito retirar unha e presentar outra, polo tanto tiñan moitas formas de que este se tratara sin ser pola vía de urxencia. Moitas gracias, don Efrén. Pois expostas as posicións, sometemos a votación a ausencia para meter a trámite ou non desta proposta do PP. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 12, en contra 13, non hai abstencións. Non se admite, por lo tanto, a urxencia desta proposta. Pasamos ao punto número 11, que é a dación de conta do informe do cuarto trimestre do 2024 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Punto número 12, dación de conta do informe dos meses de outubro, novembro e decembro de 2024 relativos ao cumprimento dos prazos do Real Decreto 6
35/2014 da Diputación Provincial de Lugo e do Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Punto número 13, dación de conta do Plan Anual de Control Financiero de 2025. Punto número 14, dación de conta do Informe Anual de Intervención das Contas Justificativas dos pagos a justificar en anticipos de caixa fixa do exercicio 2024. Punto número 15, dación de conta da liquidación do orzamento 2024. Punto 16, dación de conta do informe do artigo 218 do Real Decreto 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais do ano 2024. Dación de conta dos informes definitivos do control financiero de subvencións do Plan Anual de Control Financiero de 2021. Dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de febreiro de 2025. Comunicacións de presidencia número 19 que non hai. E punto número 20, rogos e preguntas regulamentariamente presentados. Temos, se non teño erro, dúas preguntas e dous rogos presentados polo Grupo Popular. E empezando polo orden que a mí me trasladaron, tendríamos un rogo que vai a formular don Jesús Manuel Núñez. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Boa tarde a todas e a todos. A rede viaria titularidade da Deputación de Lugo presenta un estado de conservación mellorable en moitos puntos e municipios da provincia. A situación agrávase en algunhas vías, como a LUP 1403 no municipio de Cervantes, que é empregada polos veciños e veciñas de Santa Marta, Vilar de Mouros ou Os Prados, que sofren o seu lamentable estado que dificulta a circulación incluso en vehículos todoterreo. En gran parte do seu percorrido o pavimento é de terra e grava, é dicir, non dispón nin de asfalto. O Goberno provincial non está a dirixir fondos a esta estrada que se atopa a menos de 5 km do Castelo de Doiras, para que a Deputación de Lugo xa chegou preto de 1 millón de euros para a súa compra a unha fundación. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno provincial que a Deputación de Lugo acometa a maior brevidade posible os traballos necesarios para acondicionar o pavimento e mellorar as condicións de seguridade da vía provincial LUP 1403 o seu paso polo municipio de Cervantes. Moitas gracias. Moitas gracias, don Jesús. Hai un segundo rogo que dará conta de él don Luis Fernández. Ten a palabra. Gracias, presidente. O Goberno da Deputación de Lugo ten aprobada unha actuación de mellora da estrada provincial 3201 que conecta Monforte con Sober entre os puntos kilométricos 0814 e 2540, un tramo que se atopa na súa totalidade no concello de Monforte de Lemos. Recentemente, o presidente e alcalde de Monforte anunciou esta actuación indicando que no resto da vía que discorre polo término municipal de Sober se repararán os baches que poida haber realizando unha labor de conservación e procederase ao repintado das sinais horizontales de toda esta travesía, dende a campela de San Lázaro en Monforte ata a súa chegada á capital municipal de Sober. O proxecto publicado na plataforma de contratación non recolle esta última actuación anunciada no Concello de Sober. A vista do exposto, este grupo solicita ao Goberno provincial que a Deputación de Lugo aplique un trato igualitario para todos os concellos da provincia, en este caso particular, realice trámites para executar obras de mellora nesta estrada 3201 o seu paso polo término municipal de Sober nas mesmas condicións que no término municipal de Monforte, co objetivo de garantir un bo estado da vía e a seguridade na súa totalidade. Gracias. Gracias, don Luis. Non se preocupe que a palabra dada se cumplirá. Pasamos ahora ás preguntas. Pregunta primeira que formula don Jesús Manuel Núñez. Gracias, señor presidente. O polígono industrial de Baralla
leva alrededor de 19 anos comprometido despois da asignatura dun convenio de colaboración entre a Diputación de Lugo e o Concello no ano 2006. O plan de sectorización foi iniciado no ano 2007, contou cun investimento de 1.431.000 euros para a tramitación e a compra de terreos. En a actualidade, esta futura industrial suma máis de 200.000 metros cuadrados de solo a disposición da Deputación de Lugo para a súa construcción. O Goberno provincial vende a anunciar a compra de terreos para algunhas áreas industriales, mentres que o polígono de Baralla, coa tramitación moito máis avanzada, continúa paralizado dende o ano 2007 coa chegada ao Goberno provincial do PSOE e o BNG. A vista do anteriormente exposto, formulamos a seguinte pregunta. Cando ten previsto o Goberno provincial reactivar os traballos e poñer en marcha o polígono industrial de Baralla? Gracias. Moitas gracias, don Jesús. Esta pregunta vai dar resposta a don Pablo Rivera. Pois, como moi ben sabe o seu alcalde, porque xa o dixemos fai tempo, porque non está previsto reanudar reactivar os traballos do polígono e porque claramente a competencia da Xunta de Galicia. Gracias, señor Rivera. Quer repreguntar? Ten a palabra. Claro, remitíndome un pouco ao argumentario, porque si é competencia en outras zonas, en outros lugares, non é competencia en Baralla, además despois de haber firmado un convenio. Moitas gracias. Gracias, señor Núñez. Señor Rivera. Como moi ben tamén sabe o alcalde, igual que se está facendo con outros polígonos, a Deputación está disposta a cederlle esas parcelas, igual que fixemos noutros concellos, como vostede ben saberá, e que, insisto, como el tamén sabe. Moitas gracias. De todas maneiras, don Jesús, como falou usted de convenios, debe saber que por a lei que aprobou no seu día o presidente Rajoy no ano 15, en outubro do ano 2020, me parece que foi ano 20, todos os que non estaban desarrollados prescribiron, o sea, morreron todos, así que non está vixente o convenio, non está vixente. Ben, a outra pregunta creo que a formula don Héctor Corujo. Formule, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Buenos días a todas e todos. O 1 de agosto de 2018, o presidente da Deputación Provincial de Lugo, Darío Campos, e a alcaldesa do Concello de Folgoso de Caurel, Lola Castro, asinaban un convenio de colaboración para a execución dos fins comuns consistentes na construción de residencia e centro de día da terceira idade no municipio, formalizando o compromiso adquirido durante a presidencia de Elena Candia no ano 2015. O Concello cumpriu coa súa parte, aportar o espazo para a súa construción, aprobar a achega económica que lle corresponde e conceder a licenza urbanística da que xa dispón a Deputación de Lugo desde xaneiro do 2022. O avance do proxecto mantense paralizado á espera de que o Goberno provincial modifique os prezos do proxecto para evitar que quede deserto o concurso unha vez saia a obra a licitación pública. Segundo explicaron dende o Goberno provincial a alcaldesa na última reunión en decembro do 2022. A vista do anteriormente exposto, este grupo formula a seguinte pregunta. En que prazo prevé o Goberno provincial reiniciar o proceso de contratación e as obras de construción de cara a poñer en marcha o Centro de Atención a Maiores no municipio de Folgoso de Caurel? Moitas grazas. Moitas gracias, señor Corujo. Don Pablo. Tan pronto como sexa posible. Moitas gracias. Quer repreguntar? Non quer repreguntar? Usted quer dicir algo máis, don Pablo? Sí. Sí, no, eu quero decir que están vostedes como para facer esta pregunta porque cando a alcaldesa Folgoso Caurel foi a ver a conselleira, ao salir a conselleira di que el modelo de la Diputación, un prefecto castellano, está hundido y quebrado y la alcaldesa del Caurel dice que insta a la Diputación a hacer su residencia, nada máis. Dá para un meme, pero... Pues moitas gracias. Bueno, non habendo máis asuntos no longo do día, levantamos a sesión. Moitas gracias.